Bo día a todas e a todos, Moitas grazas por eh, acompañarnos no que é un día de festa para o Parlamento e para a Galicia enteira, por termos a oportunidade de conmemorar os 40 anos transcorridos desde a promulgación do vixente Estatuto de Autonomía de Galicia. Permítame un breve inciso para explicar o porqué deste escenario, quizá demasiado longo, se si só tuveramos en conta a conferencia de hoxe. Pero é un escenario diseñado para un formato no que en algunha das mesas participarán hasta sete eh, persoas. É un formato e un escenario, polo tanto, consecuencia da distancia social que nos obrigan a guardar eh, no tema de prevención da COVID. Que, como ben saben, este Parlamento aplica con absoluto rigor convencidos de que só desde a responsabilidade individual e colectiva seremos quen de superar a pandemia e as súas consecuencias. E animo a todos os que teñan responsabilidade de organizar algún acto teñan en conta esta suxerencia que desde aquí lle facemos. E volvo xa ao asunto. Realmente a promulgación do Estatuto produciu xo 6 de abril de 1981, data en que desde hai algún tempo, e para lembrar esa efeméride, vimos entregando a medalla do Parlamento de Galicia. Pero como este non é un aniversario calquera, ou se faceren catro décadas desde a promulgación, quixemos organizar este acto específico para poñer o foco sobre o noso estatuto, dada a carga simbólica da celebración e os condicionantes que o rodean. Dicía que este é un día de ledicia, porque, máis los problemas deste momento que os hai e en abundancia, rendemos tributo ao vixente Estatuto de Autonomía, aos seus artífices e aos devanceiros que depositaron a semente no longo e a veces tortuoso camiño de Galicia cara a súa autonomía. Galicia acedeu o seu autogoverno grazas á Constitución do 78, non hemos de esquecer isto, e o Estatuto, ferramentas xurídicas básicas para implantar e consolidar as nosas propias institucións de autogoverno. Pase niñamente, sen casi facer ruído, pero sen pausa, Galicia acabou por ser titua, se situar entre os territorios con maior capacidade de autogoverno de Europa. Autonomía política, por suposto, pero lealdade institucional e constitucional tamén en Galicia, sempre. Permítame agradecer moi sinceramente la presencia del presidente del Tribunal Constitucional para inaugurar esta jornada. Me consta que hace un esfuerzo para ajustar su agenda pública e privada. Tarea nada fácil para quien ostenta la quinta autoridad institucional del Estado. Agradecemos a súa presenza e congratulámonos polo orgullo con que Decote reivindica a súa condición de galego, ben arraigada en Xunqueira de Espadañedo, nada menos. Tamén por ser medalla de Galicia, moi honrao de que a Luzca por, eh, sea un dos nosos grandes eh, embaixadores. Gracias, presidente, por as súas facilidades para estar hoxe aquí. Afectos a parte, este é unha ocasión propicia para reivindicar a lealdade do Parlamento de Galicia para correstantes órganos e institucións emanados da Constitución a que todos, sin excepción, nos debemos. Como teño dito, nalgúnha ocasión, e a volvo a reiterar, non se tomará ningunha decisión nesta Cámara sen o debido respaldo dos servicios xurídicos, como ben pode referir o letrado oficial maior aquí presente na sala. As galegas e os galegos, saben ben que nada, ninguén, ten cabemento fora do noso ordenamento xurídico, razón que explica o permanente acatamento das decisións dos diferentes xulgados e tribunais entre os que excluímos, por suposto, o Tribunal Constitucional que vostede preside. Por fortuna, para nós e para o Estado das Autonomías, do que formamos parte, ninguén atopará en Galicia a Galicia actual atitudes como as registradas noutras latitudes. Seguramente entre outras razóns porque o sentidiño, o rigor e a lealdade institucional presidiron e presiden a acción dos servidores públicos dun e doutro signo que se foron sucedendo ao longo destes 40 anos no exercicio do autogoverno. Felizmente para Galicia e para os galegos Galicia é hoxe un oasis de estabilidade política froito da decisión democrática expresada nas urnas. Mas é tamén, agás excepcións puntuais, un exemplo de benfacer, facer. Poño por caso este Parlamento, onde o respeto personal e a predisposición para o diálogo e o acordo por parte das persoas que o integran constituyen unha actitude alentadora frente á confrontación extrema que ollamos con preocupación noutros territorios e escenarios. Eu son observador privilexiado. Poderá haber acordo ou non, pero si percibo sempre a predisposición para elo. Parabéns, señorías, por esta realidade. Non desmayen neste objetivo. Conmemoramos o 40 aniversario da promulgación do Estatuto de Autonomía de Galicia unha experiencia con moitas máis luces que sombras que anima a reflexionar sobre estas catro décadas da nosa historia. Quixemos que esta celebración votase a andar co testemunho de dúas personalidades, como o presidente do Tribunal Constitucional, que inaugura a xornada, e o presidente da Xunta de Galicia, que a clausurará por entender que a experiencia de ambos pode resultar clarificadora na etapa que nos toca vivir. Con independencia de outras actividades deste tipo que se poidan organizar no futuro no Parlamento de Galicia, que tamén cumprirá 40 anos en decembro, ou noutros escenarios, entendemos que o enfoque xurídico é fundamental para aproximarnos a estas 4 décadas de vida estatutaria. Estou seguro de que tanto o profesor Blanco Valdés, constitucionalista de referencia na España contemporánea, como as dúas prestixiosas constitucionalistas que nos acompañan a profesora de Dereito Constitucional da Facultade de Dereito da Universidade da Coruña, Sonia García Vázquez, e a decana da Facultade de Dereito da Universidade de Santiago de Compostela, Ana Gude Fernández, achegarán luz desde unha óptica xurídica e académica na mesa redonda titulada O Estatuto de Autonomía de Galicia, unha ollada académica. A política é sempre necesaria, por suposto, pero o seu correcto exercicio precisa rigor e regas claras que só o ordenamento xurídico nos ofrece. É sabido que os piares da autonomía galega se edificaron nun clima dunha certa, por non decir, case total, indiferencia da xente. Non obstante, as sólidas conviciós autonomistas de artífices do noso estatuto, inspirados no galeguismo histórico que vivía das fontes como a xeración nos, galardoada coa medalla do Parlamento deste ano, como anteriormente o fora a denominada Comisión dos Daza actuaron como estímulo que permitiu vencer os escollos e poñer en funcionamiento as institucións autonómicas, nomeadamente a Xunta e o Parlamento, hoxe plenamente consolidadas. Como teño dito, esta singradura non sería posible sen a contribución francamente decisiva dos medios de comunicación social que, dendo o primeiro momento, entenderon a oportunidade que se abría para Galicia e apoiaron, sin titubeos, primeiro a transición desde a ditadura a democracia e, despois, o deseño e a consolidación da nosa autonomía. Por iso, ao celebrar o 40 aniversario do noso estatuto, queremos reivindicar e agradecer o traballo dos medios de comunicación social que nos acompañaron daquela e nos acompañan agora, informando con rigor e coa imparcialidade que obriga o vos xornalismo. Gostaríanos poder contar con todos, con todos os profesionales e con medios eh, que en Galicia levan informando desde entón, algún desde moito antes, pero somos conscientes de que un formato tan extenso é prácticamente inviable. Optamos, polo tanto, por convidar os directores, un por cada grupo editorial, dos xornais que desde moito antes dos albores da nosa autonomía acoden puntuais á cita cos lectores. Agradecemento sincero aos directores dos xornais participantes e ás delegadas de EFE e Europa Press que moderarán as mesas redondas. Moitas gracias pola boa acollida que a nosa proposta tivo pola súa parte. Para eles e para os restantes medios, sexa prensa escrita, radio, televisión ou digitais, o noso agradecemento e recoñecemento sinceros o de quen xes fala a título individual, pero tamén estou seguro e o digo con coñecemento de causa o recoñecemento e o agradecemento do conxunto da Cámara a que teño a honra de representar. Compre dicilo sempre, e máis neste tempo en que as noticias falsas constituyen unha verdadeira amenaza para a democracia e para a sociedade no seu conxunto. E remato xa. Compra apostar polo xornalismo, polo bo xornalismo desde o ri, exercido desde o rigor, a imparcialidade e a honestidade personal e profesional como o dos edás profesionais que cada día informan sobre a actividade do Parlamento de Galicia. Compre que todas e todos, sen excepcións, tomemos conxencia disto, tamén e moi especialmente a propia ciudadanía. E agora sí, xa rematando, cedo a palabra, como dixen, ao presidente do Tribunal Constitucional para pronunciar a conferencia inaugural desta xornada. Moitas gracias a todos. Buenos días. Excelentísimo señor Presidente de la Junta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo, excelentísimo señor don Miguel Ángel Santalices, presidente del Parlamento de Galicia, excelentísimo señor vicepresidente de la Junta, don Alfonso Rueda, excelentísimos señores consejeros y miembros de la mesa del Parlamento de Galicia, excelentísimas autoridades eh, civiles, militares, judiciales, obviamente, y eh, restantes eh, parlamentarios, eh, queridos todos, queridos amigos. Constituye para mí una gran satisfacción y agradezco eh, el llamamiento que tuvo don Miguel Ángel para poder comparecer en el día de hoy para celebrar el 40 aniversario del Estatuto de Autonomía de Galicia, la Ley Orgánica 1 barra eh, 1981 de 6 de abril. cuyos folletos originales están expuestos en el pasillo al que hemos accedido. Creo que en definitiva todo aniversario y si en este caso es el 40 aniversario del Estatuto de Autonomía de una comunidad autónoma para mí tan querida como es Galicia, es un momento de reflexión en el que debemos de tener en cuenta las personalidades que a lo largo de estos 40 años, y obviamente al hablar de un estatuto como el de Galicia, las personalidades que antes de esos 40 años eh, propiciaron el surgimiento del estatuto en Galicia. Vaya, por consiguiente, mi reconocimiento, mi recuerdo a todos los parlamentarios que en estos 40 años, con su dedicación, con su esfuerzo, con su entrega a la institución parlamentaria, han propiciado, sin duda, el mejoramiento. de la realidad social, política, económica y jurídica de Galicia. Y en segundo lugar, creo que también fundamentalmente el papel sustancial del Parlamento como institución de la vida pública que en estos 40 años también sin llevar a una descripción individualizada de los sucesivos eh, presidentes desde Vitorino Núñez hasta la actualidad, Miguel Ángel Santelices, han contribuido a través de los órganos de gobierno a propiciar el orden la actividad parlamentaria en cuanto a súa actividad diaria. A mí me gustaría destacar e enfocar desde tres perspectivas fundamentales esta intervención. En primer lugar, como no, y lo decía el presidente hace un momento, hablar de un estatuto de autonomía nos lleva a referirnos a la Constitución española, en segundo lugar, al aniversario, de esa Constitución, al 40 aniversario de la Constitución española, que hemos celebrado en una sesión solemne el 8 de diciembre del año, mil, del año 2018 en la sede del Congreso de los Diputados con presencia de Su Majestad el Rey Felipe VI. En segundo lugar, de manera más limitada, obviamente, a la celebración del 40 aniversario de nuestro Tribunal Constitucional, que tuvo lugar el 6 de julio del año 2020, con presencia de Su Majestad el Rey, y finalmente el núcleo fundamental, lo que ha supuesto el Estatuto de Galicia en el actual momento político y social. En el año 1977, España se incorpora al Consejo de Europa y tenemos la satisfacción de poder incorporarnos a la ratificación de aquellos tratados y acuerdos internacionales, el Convenio de Derechos Humanos de 1950, los Pactos de Derechos Civiles y Políticos de Nueva York, los Pactos de Derechos Económicos y Sociales del año 1966, que se integran en nuestro ordenamiento jurídico. Y un precepto, el artículo 10.2 de la Constitución Española, nos dice que esos tratados y acuerdos internacionales ratificados por España, forman parte de nuestro ordenamiento jurídico y contribuyen a la interpretación y aplicación de los derechos fundamentales y las libertades públicas. Fue un momento de especial trascendencia que posibilita, después de los avances que se producían desde 1975 a la elaboración y aprobación de un texto, el de nuestra Constitución. La Constitución supuso un antes y un después, transformó nuestro sistema jurídico propició el desarrollo de las estructuras sociales y económicas y sentó las bases de un Estado social y democrático de derecho. Un Estado democrático porque es defensor de los derechos fundamentales y de las libertades públicas. Y aquí me gustaría destacar cómo en la sección primera del capítulo segundo del título primero de nuestra Constitución se determina el alcance y contenido del contenido esencial de esos derechos y cómo también los principios rectores de política social y económica, incidiendo en la idea del Estado social como un Estado fundacional, pero como un Estado prestacional, contribuye también a que los poderes públicos, la legislación positiva y la actuación judicial propicie la absorción de esos principios de carácter económico y social. La Constitución nos dio una monarquía parlamentaria que representa al pueblo español y personifica a Su Majestad el Rey. La Constitución española posibilitó la fijación de un sistema bicameral de cortes generales y propició, después lo veremos al hablar de la estructura territorial del Estado, la creación y puesta en funcionamiento de las asambleas y parlamentos legislativos de las comunidades autónomas. La Constitución potenció la figura del Gobierno y de la Administración Pública, un Gobierno centrado en la dirección de la acción política del Estado, en la programación de la vida pública. Y finalmente no dejó de potenciar la figura de un Poder Judicial aludiendo por primera vez en el constitucionalismo histórico a la independencia del Poder Judicial y al Poder Judicial como tal poder, encomendando a jueces y tribunales la función de juzgar y ejecutar lo juzgado, cláusula que el artículo 117.3 establece como esencial en nuestro sistema constitucional. Pero también nos dio un tribunal constitucional cuyo 40 aniversario celebramos el pasado año, un tribunal constitucional que se adentra en el examen de los procesos constitucionales, de los recursos de inconstitucionalidad cuando examinamos la constitucionalidad de la ley la adecuación de la ley al texto constitucional, cuando resolvemos las cuestiones de inconstitucionalidad, porque los jueces y tribunales dudan de la validez de la ley aplicable al caso y promueven la cuestión de inconstitucionalidad, cuando resolvemos los conflictos constitucionales entre órganos constitucionales del Estado, o resolvemos los conflictos competenciales entre el Estado, las comunidades autónomas o las propias comunidades entre sí o cuando resolvemos un sector muy importante de nuestro conocimiento, los recursos de amparo. Recursos de amparo parlamentarios, recursos de amparo contra resoluciones administrativas que después son objeto de control por parte de la jurisdicción contenciosa administrativa, o cuando resolvemos los recursos de amparo contra resoluciones judiciales, o en los procesos electorales cuando resolvemos los recursos de amparo contra proclamación de candidaturas o contra la proclamación de electos. Pero también la Constitución, en el título octavo, asumiendo un sistema intermedio entre el sistema alemán federal de lista, que contiene la Ley Fundamental de Bonn de 1949, que después, tras la reunificación alemana en 1991 y 1992 transforma, se reconvierte, viene a establecer un sistema de lista, competencias exclusivas del Estado, competencias compartidas, el Estado, Comunidad Autónoma, competencia exclusiva de la Comunidad Autónoma. O actuando fundamentalmente con un esquema también de marcada influencia regional italiana, tuvimos un seminario con ocasión del 40 aniversario de la Constitución Española. En la sede del Tribunal Constitucional, con la presencia de los profesores Roberto Monaco, con el profesor Bergotini, con el profesor Bandelli, tristemente fallecido hace escasas fechas, en donde valoramos la incidencia de esa actuación italiana de 1947 y la incidencia en el sistema constitucional español. Y lo importante que podemos extraer de esa Constitución española, centrado en el tema del Estatuto de Autonomía, es que el artículo 147 de nuestra Constitución determina la vigencia e importancia del Estatuto de Autonomía. La propia Constitución española y el artículo primero del Estatuto de Autonomía de Galicia, al definirlo como norma institucional básica de la Comunidad Autónoma, su reserva de ley orgánica. La inserción en el bloque de la constitucionalidad dota a los estatutos de autonomía y específicamente a este estatuto cuyo 40 aniversario estamos celebrando hoy del carácter fundamentalmente de norma básica de organización de la comunidad autónoma. Porque no dudemos que ese estatuto y todos los estatutos han estructurado sobre la base de la ordenación y coordinación entre los gobiernos autonómicos las asambleas legislativas o el Parlamento y los órganos del Poder Judicial, un sistema que viabiliza la constante relación de impugnaciones, de acuerdos, de resoluciones que en definitiva enriquecen la vida de los distintos eh, componentes, de las distintas comunidades autónomas, haciendo efectivo su desarrollo dentro de la unidad y pluralidad. La unidad de la nación española, patria común e indivisible de todos los españoles, en los términos del artículo 2 de nuestro sistema constitucional, sin prejuicio del reconocimiento de las nacionalidades y regiones en cada territorio del Estado. Y desde este punto de vista, me gustaría subrayar también superando esa importancia de la Constitución, cuyo 40 aniversario celebramos estos años. Me gustaría subrayar también la trascendencia, la importancia de la labor del Tribunal Constitucional. Un Tribunal Constitucional que desde su creación y puesta en funcionamiento allá por el 12 y 15 de julio del año 1980 ha dado respuesta a más de 200.000 demandas de justicia constitucional, ha dictado en estos 40 años más de 9.000 sentencias, más de 14.000 autos resolutorios o más de 189.000 providencias, dando respuesta a las distintas pretensiones que se formulaban en la jurisdicción constitucional. Y eh, centrándome en el núcleo fundamental de mi intervención, la importancia del Estatuto de Galicia en la actualidad, me voy a referir primero a una perspectiva histórica, me voy a referir después a lo que se deriva del contenido esencial del Estatuto de Autonomía y a la proyección de futuro de ese Estatuto en la Comunidad Autónoma. Si nos centramos en el análisis del constitucionalismo histórico del siglo XIX, uno de los más brillantes catedráticos de Derecho Constitucional, del que yo fui colaborador y miembro de su equipo, el profesor don Luis Sánchez Agesta dedicó uno de sus libros, aparte del análisis del derecho constitucional comparado, a la historia del constitucionalismo español. Y si cogemos ese libro, si analizamos su perspectiva histórica, vemos como la historia del constitucionalismo español no es, una no es un nacimiento esnovo en el año 1978, es en definitiva el desarrollo histórico de un conjunto de textos básicos que en las distintas etapas históricas va evolucionando y va teniendo incidencia también en la ordenación regional. Primero la Constitución de 1812, la Constitución de Cádiz, la PEPA. Después el Estatuto Real de 1834, la Constitución de 1937, la Constitución de 1845, el bienio que no da lugar a una Constitución con Isabel II y Bravo Murillo, 1850-1851, la Constitución Progresista de 1869. Y aquí voy a hacer un paréntesis para recordar a una de las figuras claves de un jurista gallego que en el año 1870 aportó lo que él tenía en una condición personal y humana, que nació muy cerca de, de este Parlamento y que eh, elaboró, entre otras, la Ley Orgánica Provisional del Poder Judicial en 1870, algo que se denominaba en aquella etapa como provisional y duró más de un siglo. Me refiero al señor Montero Ríos, presidente del Congreso de los Diputados, presidente del Tribunal Supremo. ...hombre de una preparación que dejó escrito precisamente esa obra importante... ...en un periodo histórico, 1870 a 1892-93, donde se va a elaborar los textos básicos de nuestro sistema jurídico. La ley de enjuiciamiento civil, la ley de enjuiciamiento criminal, el código civil, el código de comercio... ...que de alguna forma actualiza el código de saint de 1829 y tantos textos básicos que dan estructura jurídica... a nuestro sistema constitucional. En un momento histórico en que ya la galleguidad, el espíritu de desarrollo del estatuto no deja de tener reflexiones claves a partir de 1876, el pabellón, el, el edificio de hombres ilustres en 1904, los primeros intentos en esa etapa de 1893 y antes, que vienen muchas veces de la mano de la municipalidad, de las organizaciones municipales, porque, creamos o no, los entes locales gozan de una autonomía sustancial, defienden sus intereses y, como hemos indicado en la jurisprudencia constitucional, los entes locales desarrollan una autonomía local. Lo cual es compatible con un control de legalidad en lo que se refiere a la legalidad de esos actos o acuerdos, que va después a examinar ese orden contencioso administrativo que jalona la reflexión de Santa María de Paredes en el bienio a partir de 1904 y siguientes. Y esa evolución del, del desarrollo de un uh, proyecto de estatuto de autonomía va a tener su uh, etapa más importante también a partir de 1930. No olvidemos el periodo histórico del uh, general Primo de Rivera, en 1923-1930, que uh, elimina cualquier atisbo de ordenación autonómica, como a partir de 1930... hasta el año 1936, con distintas perspectivas, Casares Quiroga, Castelao, etcétera, dentro de la idea de la construcción y el apoyo de esos movimientos municipales en el Palacio Rajoy, en la reunión del Hostal de los Reyes Católicos, eh, tienen a punto la elaboración de un Estatuto de Autonomía de Galicia, cuyo estatuto, recordaba el profesor Blanco eh, en algunas reflexiones con el profesor Villares, en un documento que la presidenta Roja, Rojo elaboró con motivo del 30 aniversario de esta institución del Parlamento, eh, ponía de relieve esos esfuerzos tan notorios que se hicieron para ya construir una ordenación autonómica en la Comunidad Autónoma de Galicia. Los tristes sucesos de la Guerra Civil a partir de 1936 yugulan la efectividad de ese, de ese eh, proyecto de estatuto cuya lectura impregna ya las bases de lo que ha de ser después el desarrollo estatutario. Un desarrollo estatutario que se produce a partir de la transición política. El constituyente es consciente de la necesaria transformación del Estado, del tránsito de un Estado unitario a un Estado descentralizado y autonómico, a la configuración y una articulación de comunidades autónomas que engrandezcan sobre la base de los principios de solidaridad, de inmediación, la ordenación territorial de nuestro Estado. No voy a hacer aquí referencias individualizadas a las grandes personalidades que en el momento de la transición política y Galicia aportó grandes nombres en ese ámbito, hicieron posible la elaboración de los primeros anteproyectos de Estatuto de Autonomía. Pero sí me van a permitir que desde la aprobación del Estatuto, desde el 6 de abril de 1981, tenga un recuerdo especial para quienes no solo desempeñaron la presidencia del Parlamento, sino también la presidencia del Gobierno Autonómico. Gerardo Fernández Albor, un periodo histórico de 1981 a 1987, eh, en donde desarrolla una labor fundamental. Este propio edificio... Eh, que, en definitiva, tras un proceso de enajenación con el Ministerio de Defensa, tiene su base precisamente en esa labor encomiable que desarrolla esta personalidad histórica de la que nos desprendimos hace tres años por su fallecimiento. En segundo lugar, el gobierno, la gobernabilidad de Fernández Lasse, que va, en definitiva, de 1987 a 1989, que enriquece con perspectivas que tienen que ver. ...con el marisqueo, la pesca, la integración en Europa. El periodo histórico de eh, eh, 1999 a 2005... ...con la figura de don Manuel Barne, ...ponente de la Constitución Española. Tuvimos en el Tribunal Constitucional con motivo del 40 aniversario... ...un momento de homenaje a quienes habían sido ponentes constitucionales... ...recordando su figura, recordando la de Gregorio Peces Barba recordando la de Miguel y de Herrero Rodríguez de Miñón, de eh, Pérez Llorca, eh, de tantos eh, hombres que con sus ponencias hicieron posible el establecimiento de la redacción del texto de la Constitución. Y en ese sentido, precisamente ese periodo histórico tiene un importante desarrollo en la estabilidad política de Galicia. Desarrollo histórico del que no es ajeno el periodo siguiente. 2005-2009, con la figura de Pérez Tugriño en un gobierno de coalición que propicia el desarrollo de la comunidad autónoma. Y, finalmente, la actual gobernabilidad a partir del año 2009, con la figura de don Alberto Núñez Fijó, que eh, nos ha dado una última eh, mayoritaria opción al pueblo de Galicia en las últimas elecciones de julio, facilitando la estabilidad y la permanencia en la ordenación de la comunidad autónoma. Creo que son personalidades históricas y personalidades actuales que no podemos olvidar, quienes apreciamos y quienes tenemos presente el desarrollo de esta comunidad autónoma. Me gustaría también destacar cómo ese estatuto fue fruto del diálogo, fue fruto de la concordia, fue fruto de la cesión. Si queremos llegar a una política consensuada, si queremos llegar ha unha solución pacífica nos problemas, se si queremos crear estabilidad en las sociedades modernas, evidentemente hai que ceder en en el esforzo común de la búsqueda de soluciones consensuadas. La Constitución foi un exemplo de pacto, el Estatuto de Autonomía de Galicia, despois de las deliberaciones vividas Eh, con intervenciones brillantísimas de personalidades de todas las corrientes jurídicas, hicieron posible esa norma básica e institucional de la que celebramos hoy el 40 aniversario. Y me voy a referir fundamentalmente a algunos de los aspectos puntuales del Estatuto de Autonomía, es decir, lo que tiene esencialmente de norma institucional, lo que tiene fundamentalmente de acicate y estímulo para la continuación. En la vida política de Galicia, una vida política que no solo se proyecta a nivel nacional o estatal, sino también eh, su desarrollo a nivel internacional y que, en definitiva, también tiene su desarrollo histórico en las parroquias, aldeas, valdeiglesias, las fórmulas de ordenación a nivel rural en la propia comunidad autónoma, sin olvidar la transformación de ese mundo rural que examinamos, que tuvimos la experiencia desde muy pequeños de ver cómo muchas localidades rurales carecían de agua, carecían de servicios mínimos indispensables, carecían de luz, carecían de teléfono. Es la Galicia que conocimos con cinco, seis, siete años. Y hoy nos encontramos con una Galicia transformada, una Galicia integrada en Europa, una Galicia plenamente regida por el principio de la alta institucional, A la ordenación territorial del Estado, una Galicia que prospera en el día a día, porque el pueblo gallego es un pueblo excelente, es un pueblo trabajador, es un pueblo discreto, es un pueblo prudente. A veces se le critica sin olvidar esa prudencia sabia que caracteriza a todos los que integran la comunidad autónoma de Galicia. Por eso el Estatuto, en su artículo primero, nos habla del de, eh, espíritu de la galleguidad de, de, de Galicia, de la delimitación de su territorio, de los órganos de gobierno que lo integran, de lo característico de lo gallego, que en definitiva pervive como norma esencial, como un elemento de identidad en el que aparecen elementos de cultura, elementos de lengua, elementos de formación, elementos de desarrollo histórico que propician el protagonismo de lo gallego, no solo en la comunidad autónoma, sino en general en el Estado y en Europa. No digamos también en Iberoamérica, las casas de los gallegos en Argentina, en Uruguay, en Chile, en tantas comunidades en que el espíritu gallego prevalece, en Venezuela, etc., en donde siempre los grandes gallegos han traído, han desarrollado esa proyección. Que han visto en sus antecedentes, en sus antepasados y que proyectan sin duda en el día a día. Y a mí me gustaría también destacar que en el artículo 4 del Estatuto de Galicia, cuando habla de lo gallego, tiene en cuenta también una perspectiva fundamental. Dice: los poderes públicos promoverán las condiciones para que los derechos y las libertades sean reales y efectivas. Removerán los obstáculos que impidan o dificultan esos desarrollos fundamentales desde la perspectiva del derecho fundamental, desde la perspectiva de los principios rectores. ¿Y qué en definitiva supone esta cláusula? Esta cláusula supone de alguna forma la transcripción del artículo 9.2 de la Constitución española, que en el título preliminar de la Constitución establece los mismos principios. Pero si además lo volcamos al derecho histórico constitucional y al derecho constitucional comparado, nos encontramos en la Constitución italiana de 1947 en el artículo tercero de una cláusula semejante. Una cláusula que ya fue tratado por el constitucionalismo histórico italiano como una cláusula de transformación del Estado. Por consiguiente, uno de los paradigmas más importantes. A gran lección que se extrae deste estatuto é es que asume esa cláusula de transformación del Derecho italiano, asume a cláusula de transformación del Derecho español e se proyecta como una fundamental consideración en el Estatuto da Autonomía de Galicia. En la medida en que los poderes públicos gallegos desarrollen esos derechos y libertades, en la medida en que impidan o dificultan cualquier obstáculo que se oponga a ese desarrollo, estará haciendo efectivo la perspectiva del Estado democrático como Estado defensor de los derechos fundamentales y las libertades públicas y la perspectiva del Estado social como Estado prestacional. Y después, fundamentalmente... Lo que ha hecho el Estatuto de Autonomía, siguiendo esa norma institucional básica, es configurar la ordenación de los poderes de la Comunidad Autónoma, configurar la vigencia de una Junta de Galicia que ha sido personificada a lo largo de estos 40 años por estas tremendas personalidades pertenecientes a una u otra ideología que han hecho efectiva con su entrega la transformación de la comunidad autónoma, que han hecho efectiva la gestión de la vida pública, la dirección de la vida pública, la programación dentro del ámbito competencial de los aspectos sustanciales que propician sin duda el desarrollo de la comunidad autónoma. En segundo lugar, ha puesto de manifiesto la trascendencia e importancia del Parlamento como institución básica, institución básica desde la perspectiva de sus contenidos sustanciales, la elaboración de los textos normativos con fuerza de ley, que al final pueden ser sujetos a un control por parte del Tribunal Constitucional, la elaboración de las resoluciones en aspectos puntuales en los debates plenarios la actuación de los órganos de Gobierno, de la mesa, del Parlamento y, sobre todo, fundamentalmente, los mecanismos de control parlamentario, es decir, los ruegos, las preguntas, las interpelaciones que hacen efectiva la vigencia y viabilidad de la vida pública, al fiscalizar los distintos grupos parlamentarios con la lealtad institucional al Parlamento, la actuación diaria del gobernante la actuación del gestor público, que en definitiva, por un sistema de transparencia y de ordenación, pone de manifiesto su leal quehacer a la ciudadanía. Y, sobre todo, el control parlamentario que se produce en un tema tan importante como es el control presupuestario. Desde el punto de vista de la ciencia política, la responsabilidad política centra en el debate parlamentario de los presupuestos una de las perspectivas básicas de la actividad. Del sistema público. En ese momento de elaboración de los presupuestos es el momento esencial del control de la actividad de los distintos órganos administrativos que actúan al servicio público de la comunidad, que permiten la aportación y aprobación de las partidas presupuestarias suficientes y que permiten, a través del sistema de aprobación presupuestaria, la ordenación económica de la vida pública. No solo se puede dirigir la vida pública a través de una dirección pública o política a través de una decisión política, a través de los instrumentos normativos que dan contenido a esa decisión política, sino también propiciando fundamentalmente en esa labor de control la gestión y el control y la dotación económica que propicia el desarrollo de esa acción política. Difícilmente se puede llevar a cabo una gestión pública eficaz, una dirección política eficaz, si previamente no existe la dotación presupuestaria. Por mucho que el político quiera hacer en su vida pública, si no está esta dotada económicamente, difícilmente se puede producir ese desarrollo. Desarrollo político y desarrollo económico, desarrollo político y dotación económica, están hermanados en esa acción pública y política de gestión de la vida del Estado. El Estatuto de Autonomía, fundamentalmente, delimitó lo que son las competencias exclusivas. De lo que son las competencias concurrentes y las competencias de la propia comunidad autónoma. Materias como la, eh, diríamos, la actuación en materia de eh, acción social, competencia exclusiva de la comunidad, eh, reconocimiento de la acción económica por parte de la comunidad en aquellos aspectos que fomentan, que bonifican, que propician el desarrollo de la industria de Galicia. Eh, permiten constatar que esas materias competencia de la comunidad son las que fomentan el progreso en la ordenación de la ciudad, en la ordenación de la vida pública, en la ordenación del mundo rural, en la ordenación en definitiva de toda la comunidad. Y también esencialmente en otros aspectos. Pensemos por ejemplo en el tema de la demarcación judicial. La demarcación judicial exige un aporte por parte de la comunidad autónoma sin prejuicio de condicionar que eh, las leyes estatales de ordenación territorial eh, propician un reagrupamiento de los órganos judiciales y en este sentido es de destacar precisamente la labor de apoyo, la labor de actuación de la propia Comunidad Autónoma que eh, va viabilizando el normal actuar de los órganos judiciales, que propicia también la defensa de lo gallego. La defensa del derecho especial eh, civil o foral de la comunidad autónoma, algo que ya viene de la compilación gallega en derecho civil y algo que propicia el reconocimiento del espíritu de la galleguidad en el ámbito de las costumbres de la ciudadanía de Galicia. Y por otra parte, fundamentalmente hay que destacar que en otros sectores importantes, en materia de montes, en materia de puertos, en materia de ordenación económica, en materia de cajas de ahorro, tantas otras competencias, la comunidad autónoma, en ocasiones limitada por resoluciones del propio Tribunal Constitucional por entender que invadían cuestiones de competencia porque incidían en lo básico, la legislación básica, la ordenación básica que desde el desarrollo del texto constitucional asume el Estado como competencia esencial, eh, también determinaba que en la competencia de ejecución. En la competencia complementaria, la comunidad autónoma asumía un protagonismo esencial. Por consiguiente, el ámbito de la delimitación de las competencias en materias esenciales, en materia económica, hacienda pública, etc., adquiere en el Estatuto de Autonomía un referente fundamental. Y me voy a referir también a otros aspectos, como son los relativos a la Administración de Justicia, a la intervención del de Tribunal de Cuentas, órgano de control del Tribunal gallego, me voy a referir también al Consejo Consultivo y a tantos otros órganos que contribuyen con su actuación diaria al mejoramiento y al desarrollo de esta comunidad autónoma. En primer lugar, la Administración de Justicia, porque en definitiva el Poder Judicial, los jueces y tribunales actúan sometidos al imperio de la ley, pero teniendo en cuenta esa competencia exclusiva del Estado. El problema es que desde la sentencia constitucional 56 en 1990 se diferencia lo que es ese, esa función institucional básica del juez o del tribunal de lo que es la administración de la administración de justicia, la dotación de medios personales en lo que es la estructuración de los cuerpos de gestión, de tramitación de auxilio judicial eh, que superan los antiguos oficiales, auxiliares y agentes, o lo que es, en definitiva, la dotación de medios materiales en lo que la administración de la administración de justicia tiene como elemento determinante. En segundo lugar, la labor tan relevante del Tribunal de Cuentas o del órgano o Consejo de Cuentas en Galicia, que a imagen y semejanza del Tribunal de Cuentas del Reino, fiscaliza la actividad económico-financiera de los gastos y los ingresos públicos y eh, posibilita su labor diaria extendiéndose precisamente a cofradías, a cámaras de comercio, cámaras de industria, realizando una labor también de control externo, de fiscalización del gasto público en el ámbito de sus competencias. La figura del valedor de povo, donde, a imagen y semejanza del defensor del pueblo a nivel estatal, potencia el desarrollo y la defensa de los derechos fundamentales en todo lo que tiene que ver con la Administración pública. Y, cómo no, a partir de 1995, la creación y puesta en funcionamiento del Consejo Consultivo de la Comunidad Autónoma, que, de modo paralelo, semejante al propio Consejo de Estado, como órgano máximo en la actividad estatal y al amparo del artículo 104 de nuestro sistema constitucional y 107, constituye el máximo órgano de asesoramiento y, en este caso, precisamente al órgano de Gobierno. propiciando que el desarrollo normativo, eh sobre todo no solo en la elaboración de los textos normativos, sino también de aquel conjunto de disposiciones normativas Eh, sin valor ni fuerza legal, pero que se insertan dentro de lo que es el ordenamiento jurídico administrativo, integrado no solo por el derecho escrito, sino por los principios y la normatividad inmanente en la propia naturaleza de las instituciones, justifica la intervención de este órgano y justifica también el importante papel que desarrolla la jurisdicción contenciosa administrativa en lo que tiene de control de legalidad de la actuación administrativa, con un límite que es, en definitiva, el límite de que la jurisdicción contenciosa administrativa no puede controlar la validez de la ley porque eso lo realiza el Tribunal Constitucional. No puede controlar la validez del decreto-ley porque, eh, en definitiva, es una materia asumible por su rango normativo por el Tribunal Constitucional. Son, por consiguiente, estos órganos, estas actividades que desarrollan los distintos... Eh, intervinientes en la configuración de la comunidad autónoma, los que día a día, en las distintas perspectivas, con su intervención positiva, propician el avance de la sociedad, el avance de nuestra sociedad. Y llegado el momento de mi consideración final, eh, intentando reducir al máximo ya el contenido de mi intervención, eh, quiero poner punto final, eh, quizá retomando en parte las reflexiones del comienzo. Es decir, eh, la Comunidad Autónoma de Galicia es una comunidad ejemplar. Los principios básicos del Estado Democrático de Derecho y del Estado Social son también totalmente asumibles, desarrollados por la labor encomiable de esta Comunidad Autónoma. Y, en definitiva, creo que todos somos partícipes de la importancia de la Comunidad Autónoma, del desarrollo del Estatuto de Autonomía. que ha propiciado sin duda en estos 40 últimos anos el maior progreso, el maior avance social, el maior desarrollo de los principios de política social y económica. Mis mejores deseos a la comunidade autónoma de Galicia para que con ocasión de este 40 aniversario se residencie un motor de continuidade de transformación y de mejoramiento en las estructuras de galicia porque si así se hace como no dudo que se hará indudablemente estaremos planificando desarrollando la continuidad de esta actividad que esto sea pues un momento de estímulo un momento de acicate un momento no solo de mirar hacia atrás y reconocer la importancia de nuestros antepasados y de las figuras jurídicas, sino también de reconocer la efectividad práctica actual en el día a día de nuestras instituciones, que en su conjunto, por la vía del consenso, del diálogo, de la colaboración, hacen posible la estabilidad de la vida pública del Estado y responden a los principios y valores fundamentales de libertad, justicia e igualdad y pluralismo político. que recoge o título preliminar de nuestra Constitución. Muchísimas gracias a todos. Bueno, eh, pasamos á mesa o Estatuto de Autonomía de Galicia, unha ollada académica, alicerce do autogoverno e do desenvolvemento institucional e competencial de Galicia, O Estatuto de Autonomía, a carta fundamental que recoñeceu a condición de nacionalidade histórica de Galicia e outorgou ao galego a condición de cooficialidade co castelán, cumple 40 anos. Segue sendo útil para abordar os retos dos tempos actuais un texto concebido hai xa 40 anos, cando Galicia tentaba esquencer a dictadura e consolidar a democracia, Nestes 40 anos, por que non se ten exprimido o máximo o teito competencial al viscado a finais dos 70? Sería preciso unha reforma do Estatuto do 81, incluso tan só para, digamos, actualizálo con cuestións que daquela non se podían ni sequera al viscar? Oxe, tentaremos ver cales son os retos e oportunidades que ofreceu e ofrece o actual Estatuto da Mande de Sonia García Vázquez en primeiro lugar. Ela é profesora titular de Dereito Constitucional na Universidade da Coruña e membro do Instituto de Dereito Público da Universidade de Barcelona. Ten máis de 70 publicacións entre libros, capítulos de libros e artigos doctrinais que versan sobre liñas de investigación como os dereitos fundamentais e liberdades públicas, dereito da Unión Europea, protección de infancia, cooperación policial e judicial, e crime organizado transnacional e trata de seres humanos, así como protección de víctimas e testigos. Realizou estancias de investigación e foi profesora visitante en institucións universitarias estadounidenses, latinoamericanas e europeas, e posúe experiencia profesional como asesora xurídica e técnica en entidades sen ánimo de lucro do terceiro sector e fundacións de utilidade pública e interese social centrarase no, no papel do Parlamento na construcción e desenvolvemento da autonomía galega. Eh, señor presidente del Parlamento de Galicia, autoridades, eh, señoras, señoras, eh, moi buenos días a todos, bo día. En primeira instancia, quisiera agradecer eh, a la presidencia del Parlamento de Galicia a súa amable invitación para participar hoxe en este acto conmemorativo. Eh, y también a Rita Penedo su generosa presentación. Es para mí un placer, un honor eh, estar hoy aquí en este lugar eh, tan emblemático. Mi escueta intervención hoy eh, va a pretender aproximarnos de una manera panorámica a la construcción de la autonomía de Galicia a través de la actividad legislativa del Parlamento, que sin duda eh, ha contribuido y de manera muy notable en la primera y segunda legislatura a levantar y a apuntalar el edificio autonómico. Eh, resulta obvio que pues, la, la, la fase de aprobación de los estatutos de autonomía es una fase nueva a nivel político en España que se caracteriza por una ingente obra, por una obra muy importante, muy complicada, muy difícil, que fue minuciosamente fiscalizada por el Tribunal eh, Constitucional. Nuestro actual Estatuto de Autonomía pone fin a un noite de pedra y se alza como un eh, valioso instrumento para perfilar, para diseñar eh, jurídica e institucionalmente nuestra eh, comunidad autónoma. La fase inicial de actividad parlamentaria eh, de la primera legislatura, de la segunda legislatura, contrasta eh, con la madurez del Parlamento de Galicia en el momento actual y yo marcaría un punto de inflexión importante pues hace 15 años, ¿no? alrededor de 15 años, un poquito más de una década, cuando el Parlamento de Galicia empieza a aprobar normas de otro perfil, ¿no? eh, eh, que, que, que requieren un consenso en temas controvertidos y muy sensibles a veces. Y yo creo que sin atisbo de duda esa, ese dinamismo, esa vitalidad eh, legislativa del Parlamento, a veces casi casi efervescencia ¿no? en la aprobación eh, de normas, es la mejor y la más inequívoca muestra de esa consolidación autonómica. Es de justicia hoy volver eh, la vista atrás y recordar aquellos primeros interminables debates en la sede parlamentaria, con, con turnos de réplica y turnos también de alusiones muy extensos, ¿no? bajo la mirada cómplice del presidente Rosón. La misión de aquel embrionario parlamento era. Eh, estaba clara, ¿no? Básicamente era dotar de contenido y eficacia al autogobierno de Galicia y crear, eh, empujar, para la creación de esas eh, instituciones de carácter propio. Y yo creo que lo desarrolló con dos bazas a favor. La primera de ellas es el amplio consenso en la aprobación de la legislación básica de desarrollo estatutario. Y la segunda, eh, pero no por ello menos importante, el peso político y la, autoritas, la autoridad de algunas figuras importantes, como pudieron ser, eh, entre muchos otros, pues eh, Rosón, eh, Albor o eh, Piñeiro. Durante esa primera y segunda legislatura eh, se configura el núcleo institucional básico eh, de la comunidad autónoma, ¿no? y en torno a él se van creando, se van generando otros órganos auxiliares que van a contribuir a perfeccionarlo de manera paulatina. Eh, se van aprobando eh, bueno pues las leyes que van a dar un poco eh desarrollo básico al estatuto pero también que permiten que esa autonomía pueda funcionar y desarrollarse entre ellas pues podemos destacar el reglamento del propio parlamento de galicia en el año 1983 eh, seis leyes de desarrollo básico eh, seis leyes básicas de desarrollo estatutario eh, la ley de asunto y de su presidente en el año 1983 la ley de normalización lingüística también del año 1983 la ley del valedor de 1984 la ley del Consejo de contas de 1985 la ley eh, de las elecciones al Parlamento de Galicia del mismo año y finalmente la ley de iniciativa legislativa popular de 1988. Con ellas o a ellas se suman otras cuatro leyes eh, ordinarias que bueno suponen un poco un cierre de círculo. ¿eh? en ese núcleo legislativo eh, institucional básico. Estas normas serían eh, en, en 1982 la ley de fijación de la sede de las instituciones de Galicia, en 1983 la ley de reconocimiento de la galleguidad, en 1984 la ley de símbolos de Galicia y un poquito más tarde, en 1995, la ley del Consejo Consultivo de Galicia. En la primera legislatura se define en primera instancia algo importante, que es la condición política de Gallego, dando cumplimiento al artículo 7 del Estatuto de Autonomía de Galicia y desarrollándose a través de la Ley de Galleguidad, ¿no? la Ley 4 barra 1983, que reconoce un derecho: el derecho a colaborar, a compartir en la vida social y cultural de Galicia para aquellas comunidades, que, eh, comunidades gallegas que se asentaban fuera. Se crea el Consejo de la Cultura Gallega en el año 1983 y eh, también la figura del valedor, eh, que es una figura de garantía eh, institucional y una es el Alto Comisionado ¿no? del Parlamento de Galicia para la defensa de los derechos y libertades fundamentales en el territorio de la eh, Comunidad Autónoma de Galicia. La segunda legislatura eh, se inicia de otro modo y pasamos a un periodo un poco más convulso políticamente. Hay una moción de censura frente al, al, bueno, al Gobierno, al Poder Ejecutivo. Eh, que tenía al frente al presidente Albor eh, y el presidente eh, González Lache toma las riendas ¿no? del Ejecutivo en ese momento. Se aprueba la ley de elecciones al Parlamento de Galicia en 1985 y también se crea el Consejo de Contas ¿no? como ente fiscalizador de las cuentas y de la gestión del sector público gallego. En la tercera legislatura, que está marcada por una mayoría del presidente Manuel Fraga, se produce una cierta renovación generacional y al final, pues algunos incidentes, eh, entre comillas, diplomáticos ¿no? en el Parlamento eh, de Galicia. Se aprueban más de 40 leyes y, la, y, se, y se aprueba también, se abre la primera comisión de investigación importante eh, después del, eh, bueno, pues, del accidente del mar Egeo en las costas de A Coruña en 1992. En la cuarta legislatura asistimos ya. A un Parlamento eh, plenamente consolidado se aprueban más de 40 normas y eh, entre ellas se aprueba por unanimidad la Ley de Derecho Civil de Galicia. Se crean instituciones que no cuentan con un reconocimiento expreso en el ámbito estatutario, pero que forman parte también del desarrollo de esa potestad de autoorganización ¿no? de la comunidad autónoma. Por ejemplo, el Consejo Económico y Social y el Consejo Consultivo. En la quinta legislatura la autonomía gallega está muy asentada ya, la iniciamos pues pendientes y con preocupación por la crisis de las vacas locas, y la sexta legislatura está marcada. Eh, por la catástrofe medioambiental del hundimiento del buque Prestige, ¿no? que supone un punto de inflexión, yo creo que también aumentando eh, la confrontación política en aquel momento. Se abre una comisión de investigación que se aprueba por unanimidad en el año 2002 y se aprueban leyes de relevancia y de calado ya como la Ley Gallega 7-2004 de igualdad de mujeres y hombres. La séptima legislatura, eh, bajo el mandato del presidente Touriño pues inicia con un bipartito, como sabemos, una mujer al frente de la presidencia del Parlamento de Galicia y se caracteriza por una alta productividad legislativa, ¿no? que nos pone en la vanguardia, nos pone un poco en, en la cabeza de los parlamentos autonómicos. Se aprueban más de 50 leyes, entre ellas pues, leyes de máxima relevancia, como la Ley para la Prevención y el Tratamiento de la Violencia de Género de, del 2007 o la Ley de Servicios Sociales del 2008. Y en España comienzan a operarse las primeras reformas estatutarias. Y se empiezan a perfilar una serie de aspectos identitarios, lingüísticos, de acomodo de las comunidades autónomas en el marco de integración supranacional de la Unión Europea. Pero nuestro Estatuto de Autonomía permanece, incluso a día de hoy, incólume, ¿no? con su título preliminar, sus cinco títulos, sus 57 artículos, cuatro disposiciones adicionales y siete disposiciones transitorias. Esa séptima eh, legislatura es la legislatura de la reforma fallida. ¿no? Se crea una comisión de estudio para la reforma del Estatuto que trabaja de manera incesante durante nueve meses, pero finalmente pues, eh, el trabajo no fructifica porque hay diferencias insalvables en temas identitarios y en menor medida en temas de otra índole, ¿no? de lingüísticos, de financiación. Eh, nacionalidad histórica-nación fue uno de los grandes escollos. ¿no? Eh, la Constitución española habla de nacionalidades eh, y regiones. El, el, el título preliminar del Estatuto de Autonomía de Galicia que hoy conmemoramos se refiere a Galicia como nacionalidad histórica. ¿no? Eh, es obvio que el término nación es un término eh, desde un punto de vista genérico pues, polisémico, pero el Estatuto de Autonomía es una eh, norma, es la norma institucional básica de las comunidades autónomas y se aprueban Cortes por ley orgánica. Por tanto, el término nación es el término jurídico constitucional. Y aquí es donde viene el principal problema. Tenemos un problema importante que se suma, eh, y no está aquí ahora mismo el presidente del Tribunal Constitucional, al hecho de que el Estatuto de Autonomía de Galicia pues, carece de preámbulo. No hay preámbulo. ¿A dónde quiero llegar? Pues quiero llegar a la sentencia del Tribunal Constitucional 31-2010, concretamente al Fundamento Jurídico 12, en el cual el Tribunal Constitucional, bueno, eh, con muchos matices, clarifica... Que el término nación, por ejemplo, en el Estatuto de Autonomía eh, catalán, en el preámbulo de ese Estatuto de Autonomía, no tiene eficacia eh, jurídica. ¿no? Eh, desde 1990 se han producido traspasos de competencias a Galicia en materias muy importantes, sanidad, educación, y hay eh, nuestro Estatuto de Autonomía, eh, bueno, pues... Eh, contempla un, un amplio abanico competencial. ¿no? Somos nacionalidad histórica, nuestro techo competencial, por tanto, es más alto que el de otras eh, comunidades autónomas. Pero creo que, aunque algunas costuras del Estatuto de Autonomía y es hora hoy quizás de hacer un pequeño balance breve, pues. Pueden estar superadas, ¿no? eh, que hay cosas que siempre se pueden mejorar. Eh, estoy convencida, estoy persuadida de que el marco estatutario no está agotado, ni muchísimo menos, sino que hay que seguir trabajando para. Eh, bueno, con la teleología, con la finalidad de reforzar el autogobierno de Galicia eh, con el presente Estatuto de Autonomía. En la octava legislatura nos eh, aproximamos. Eh, a un notable incremento de iniciativas eh, tramitadas y registradas en el Parlamento de Galicia respecto a las legislaturas precedentes y, por supuesto, en el ámbito eh, del Poder Ejecutivo, un éxito incuestionable del presidente eh, Núñez Feijo. Se aprueban leyes tan importantes como la Ley Gallega de Apoyo a la Familia en el 2011 y llegamos a la novena y a la décima legislatura. En la novena legislatura, eh, marcada por un hecho luctuoso, el accidente de, de Angrois, que ha dejado una huella indeleble en el imaginario colectivo de todos los gallegos, eh, se produce cierta efervescencia entre los años 2013 y 2014, se aprueban 22 normas, entre ellas muchas que me gustaría poder mencionar, pero que obviamente pues por razones de tiempo no podemos hacerlo. Pero no me resisto a eh, traer a colación dos de ellas, tres de ellas en realidad, la Ley de 2014 de Igualdad de Trato y no discriminación vinculada a temas de orientación eh, sexual e identidad de género, que me parece importante. Otra ley del 2014 en relación a la accesibilidad de personas eh, con discapacidad, pero quiero mencionar muy especialmente porque tiene que ver con esa referencia inicial que yo hacía de estas leyes de, de otro perfil, de otro calado, la ley 5 barra 2015 del Parlamento de Galicia de Derechos y Garantías de la Dignidad de las Personas Enfermas Terminales. ¿no? Eh, en un momento además eh, bueno, pues en el que en el ámbito estatal había incertidumbre, eh, había sombras, había eh, bueno, pues lagunas, ¿no? pues esta ley eh, es de destacar eh, hoy en el día de hoy aquí. En la décima legislatura pues podríamos destacar también una actividad bastante constante del Parlamento y yo me decantaría por hacer una alusión muy muy breve telegráfica a una ley que es la ley 1 2016 de transparencia y buen gobierno que sigue bueno, en la línea de ese eficaz rendimiento de cuentas de los poderes públicos de Galicia y finalmente llegamos a la undécima legislatura y podríamos destacar distintas normas algunas de ellas bueno, pues que han generado cierta Cierta, cierto debate ¿no? eh, de carácter jurídico, pero no me voy a centrar en esas. Sí quiero hacer alusión a dos muy brevemente también la ley 5/2021 ¿no? que pone que incorpora políticas públicas de eh, impulso demográfico, de apoyo a la conciliación, de apoyo a ese envejecimiento activo y saludable, y también la ley 10/2021 eh, reguladora de la acción exterior y de la cooperación. Eh, al desarrollo de Galicia, con más de 100 artículos y muy interesante desde el punto de vista del eje estratégico que supone la euroregión Galicia-Norte de Portugal. En la actualidad, y para concluir... Eh, pues el, el escenario parlamentario ha cambiado, yo diría que radicalmente, incluso se puede hablar en este momento de cierto grado de europeización de los parlamentos regionales, de los parlamentos autonómicos, eh, puesto que bueno, el protocolo primero y segundo, el Tratado de Lisboa, les da, eh, bueno, pues les otorga una serie de competencias, por ejemplo, en el mecanismo de control del principio de subsidiariedad ¿no? en, las, en, las, en los proyectos legislativos que presente la Unión Europea. Eh, creo que en este aspecto hay que mejorar la cooperación intergubernamental entre el Parlamento Nacional, en este caso, y eh, los parlamentos autonómicos, pero eh, está claro que se cumple la profecía ¿no? de Maurice Duvergier de que eh, la hora de los parlamentos suena ya en este momento en el reloj eh, de Europa. Y, para finalizar, pues, eh, no deseo dejar preterido un reconocimiento sentido a los que contribuyeron y a los que cada día... Eh, contribuyen a materializar los sueños eh, del pueblo gallego y a todos los que por encima de las ideologías políticas cumplen con su deber logrando que la ciudadanía se sienta reflejada en el espejo del parlamento de galicia en este momento pues un eh, referente institucional eh, absolutamente ineludible para todos. muchas gracias por su atención. Gracias, Sonia, por este repaso exhaustivo por, por la actividad legislativa de este Parlamento. Ahora le toca el momento a, a Anagude Fernández, eh, que profesora titular de Derecho Constitucional de la Universidad de Santiago de Compostela. Foi vicedecana de Organización Académica, secretaria e directora do Departamento de Dereito Público e Teoría do Estado na Facultade de Dereito en Actualidade e Decana desta Facultade da USC. Imparte docencia das asignaturas Dereito Constitucional, Principios Estruturais do Estado, Órganos do Estado Democrático e Dereitos Constitucionais e Liberdades Públicas. A súa liña de traballo centra principalmente no ámbito do dereito parlamentario e os dereitos fundamentais, no que é autora de libros e outras publicacións. centrará na capacidade do presidente para a disolución do Parlamento. Moitas gracias, eh, ilustrísimo señor presidente do Parlamento de Galicia, ilustrísimos señores eh, conselleiros, eh, señores, señoras, bons días a todos. Eh, en primeiro lugar, quero dar as gracias á presidencia do Parlamento de Galicia por estar hoxe aquí eh, facendo, eh, participando nesta mesa redonda. É un honor, dende logo, para mí. Eu hoxe me vou a centrar eh, nun aspecto moi puntual que se refire á facultade de disolución anticipada do Parlamento polo presidente da Xunta trátase a disolución do Parlamento é o segundo elemento tradicional do réxime parlamentario. Trátase da conclusión da vida do Parlamento antes do termo constitucionalmente establecido e en virtude dunha vontade allea o mesmo. Tradicionalmente, o Instituto da Disolución foi entendido como un arma a favor do goberno na súa relación co Parlamento. Se o legislativo pode retirar a confianza do goberno, este pode ameazar coa disolución da Cámara e a convocatoria de eleccións. Seguindo a descripción de Levenstein, un pouco xa obsoleta en termos tecnolóxicos, pero non constitucionais, disolución e responsabilidade complementase e necesitanse como o cilindro e o pistón nunha máquina sendo o freo é o contrapeso por esencia da forma de goberno parlamentaria. No estado de partidos a función é un pouco diferente. A disolución non é máis que o instrumento para que se pronuncie o principal árbitro do proceso político, que é o corpo electoral, e dependendo do equilibrio maior ou menor de forzas resultantes das últimas eleccións existirá unha maior ou menor estabilidade gobernamental e, consiguientemente, haberá máis ou menos posibilidades de que a legislatura se esgote ou non. Non é un problema tanto de relación xa de goberno-parlamento, sen un problema do goberno coa súa maioría parlamentaria. Diverger de describía a eficacia da disolución equiparándoa co arsenal nuclear no mundo bipolar e a Guerra Fría. Un elemento de disuasión, de disuasión fronte ás posibles accións non meditadas por parte do Parlamento. Ante a ameaza da súa utilización, unha cámara díscola pensará dúas veces antes de bloquear a acción de goberno, especialmente se non existe un acordo na maioría parlamentaria para otorgar a súa confianza a un novo goberno, ou se as perspectivas electorais non lle son particularmente propicias. Pois ben, a Constitución de 1978 contempla o dereito da de disolución das cámaras no artigo 115, mentras garda un absoluto silencio ao redor da posible aplicación deste mecanismo respecto dos parlamentos autonómicos. A nosa lei suprema limítase a efectuar un superficial deseño da de organización institucional no seu artículo 152.1. Tal organización aséntase, como todos saben, nunha asamblea legislativa, un consello de goberno con funcións executivas e administrativas e un presidente lexido por esa asamblea dentre de os seus membros aos que se uniría un Tribunal Superior de Justicia. Pois ben, os primeiros estatutos de autonomía mantiveron o mesmo silencio que guardara a norma suprema con relación á disolución. No informe sobre eh, da Comisión de Expertos sobre Autonomías, que se suscribiu en maio de 1981, entre os acordos políticos que se estimaban necesarios para a elaboración, aprobación e aplicación dos Estatutos de Autonomía, figuraba o de que o órgano, legisla, o órgano executivo perdón, non poidese disolver a Asamblea Legislativa en ningún caso. Os acordos autonómicos asignados entre o Goberno Centrista e o Partido Socialista Obrero Español en xullo de 1981 seguiron esa recomendación ao convir na necesidade de estudar unha solución constitucional que permitise que as eleccións de todas as asambleas legislativas autonómicas se pudesen celebrar o mesmo día. No noso Estatuto de Autonomía, a disposición adicional ca, cuarta, establecía que a celebración de eleccións aterase as leis que no seu caso aproben as Cortes Xerais co exclusivo fin de coordinar o calendario das diversas consultas electorais. Tratábase dunha disposición nova con respecto aos estatutos aprobados pola vía do artigo 151 da Constitución pois non figuraba nin no catalán, nin no vasco, ni posteriormente figuraría no andaluz. Lóxicamente, esta opción implicaba o rexeitamento de toda a posibilidade xurídica de disolución da Asamblea polos respectivos executivos autonómicos. Os estatutos que se aprobaron con posterioridade a firma dos acordos goberno eh, PSOE, na súa gran malloría, mantiveron silencio, non só con respecto á facultade disolutoria das cámaras autonómicas polos respectivos presidentes das comunidades, senón tamén, é dicir, a disolución voluntaria, senón tamén a disolución automática en caso de non investidura do presidente. O proxecto de Estatuto de Autonomía de Galicia, que se aprobou en xuño de 1979, Contemplaban no seu artículo 14 a posibilidade de disolución do Parlamento. Pero esta previsión desapareceu no texto do relatorio. O Grupo Comunista e Coalición Democrática defenderon o mantemento desta institución e só os socialistas, e non tanto frontalmente, senón de modo solapado e indirecto, propugnaron a desaparición da técnica disolutoria. Do mesmo xeito que sucedeu cos estatutos vascos e catalán, tampouco o galego se pronunciou ao redor da posible facultade disolutoria do presidente. Se se comproba a tramitación parlamentaria, esta tampouco achega ningunha luz ao respecto. Non debate do texto non se atopa manifestación alguna de rexeitamento da disolución sobre a base de cualificala contraria a Constitución. Por iso, Seguramente foron razóns de tipo exclusivamente político e non de naturaleza xurídico constitucional as que levaron a UCD a alterar o seu posicionamento inicial. A lei 1 barra 1983 do 22 de febreiro reguladora da xunta do seu presidente inicialmente tampouco contemplaba esta facultade presidencial de disolver a Cámara. Si o facía, con todo, A Lei 7/1981 no País Vasco é eh que atribuía, hm, a Lei do Goberno esta facultade Olenda-Cari, e tamén a Lei do Parlamento Catalán, un pouco posterior do ano 1985. Pero non a Lei 1/1983 inicialmente. O 24, o 24 de novembro de 1985 tiveron lugar en Galicia as segundas eleccións autonómicas tras a aprobación do Estatuto de Autonomía. Coalición Popular, como todos sabemos, gana estas eleccións, alcanza unha maioría próxima, maioría absoluta, 34 diputados. Fernández Albor sitúase frente ao goberno, nun goberno no que os conflitos internos pronto ían a aflorar. Afloran estes conflitos principalmente a inicios do verán do 87, a situación política se complica e, eh, nese momento, a xunta mm, recurre a dotarse dun arma de indudable eficacia política, especialmente polos seus efectos disuasorios. Tenta atribuirlle ao presidente a facultade disolutoria. ¿Mm? E para eso envía ao Parlamento, en suño de 1977, un proxecto de lei de modificación da lei 1 barra 1983. Con esta modificación, eh, pertrecharíase o, eh, o partido do goberno de modo moi sustancial e eh, frente a unha posible moción de censura. O que sucedeu é que eh, tiña moi poucas posibilidades de ser aprobado esta, este proxecto de lei por unha cámara na que a coalición popular quedaba xa moi afastada da maioría absoluta debido ao transfugismo político. Sen esquecerse de que este proxecto eh, Podería, como digo, eh, ser un remedio frente a unha posible moción de censura que xa se estaba asestando e que se materializaría despois do verano. O 15 de setembro de, de 1977, 22 diputados do PSG, Partido Socialista Obreiro Español, suscribían unha moción de censura para exigir responsabilidade da xunta e do seu presidente, dos conselleiros, moción que incluía o señor González Laxe, como presidente. Tras a votación, con un resultado de 40 votos a favor, 29 en contra e dúas abstencións, o señor González Laxe quedou investido da confianza da Cámara, converténdose no novo presidente da Xunta. A nova Xunta acorda solicitar da Mesa do Parlamento a retirada do proxecto de lei do gabinete anterior. E o grupo parlamentario Popular o que fai é Eh, solicitar que o proxecto de lei presentado se converta nunha proposición de lei. Unha proposición de lei que se discutiría cinco meses máis tarde, pero que eh, non foi eh, adiante porque foi reseitada na toma en consideración por 24 votos a favor, frente a 36 en contra e unha sola abstención. De novo, en novembro de 1987, González Malliriñas, consellero da Presidencia de Administración Pública no goberno de González Lase, suscribe un novo proxecto de lei de reforma da lei 1 1983. Proxecto que, tras un debate parlamentario moi controvertido, lle asignaba ao presidente da Xunta a facultade de disolutoria. O longo deste debate, aducíronse argumentos contrarios a esta atribución, Decíase por parte de algún parlamentario que era unha táctica de golpe de estado, que supoñería a introdución dunha bomba de reloxería fronte ao ascenso dos nacionalistas nos, en Galicia, ou que non se podía proxectar o ámbito autonómico á institución da disolución porque a súa aplicación exixía un poder arbitral inexistente na comunidade autónoma. Tamén se afirmaba que a norma que incluíse esta prerrogativa ao xefe do ao xefe do executivo estaba chamada a converterse nun elemento de desestabilización do Parlamento. A pesar de todo, foi aprobada esta, este proxecto de lei e o Instituto Xurídico de Disolución a nivel autonómico galego queda regulado dun modo moi similar a como se fai na Constitución de 1978. Se otorga a facultade disolutoria ao presidente da xunta baixo a súa exclusiva responsabilidade, hai unha exixencia dunha previa deliberación do Consello da Xunta, ainda que non é vinculante para o presidente, hai unha necesidade de que o decreto disolutorio fixe a data dos novos comicios, o que se explica dentro da perspectiva de que a celebración das eleccións é un elemento con natural a disolución, hai unha imposibilidade de disolver, mentras non transcorra por lo menos un ano desde a última disolución da Cámara, que se trata é de respetar a vontade popular con esta limitación, por un lado, e garantizar a propia estabilidade institucional, por outro. E, en último lugar, é importante subliñar que a nivel autonómico non se prevé, hai unha ausencia de toda mención autonómica a imposibilidade de exercitar a facultade de disolutoria cando estea en trámite unha moción de censura. A pregunta, entonces, que nos plantexamos é se debe entenderse tal silencio no sentido de que é posible o exercicio da facultade de disolutoria cando se ache en trámite unha moción de censura. Creo que proceder a disolución unha vez emitida a trámite a moción de censura equivalería tanto como imposibilitar o libre xogo dos mecanismos de relación goberno-parlamento e anular por completo a institución da moción de censura. Ainda que esta opción non debe ser posible na práctica, o aconsellable quizás sería prever legalmente esta limitación e, por outro lado, atribuirlle ao presidente da Xunta esta facultade, esta facultade de disolución anticipada do Parlamento que non está prevista no noso Estatuto de Autonomía de Galicia, pero sí xa está previsto no Estatuto Catalán, no artigo 75, ou no artigo 127 do Estatuto Vasco. Moitas gracias. Moitas grazas, Ana, eh, sobre todo porque aprendín algo fai non, non moito escoitaba o presidente do Parlamento a da, da falta de, de coñecemento eh, que temos as novas xeracións eh, sobre a historia de, de Galicia Eu son das que pensaba que a capacidade de disolución anticipada eh, das, eh, do presidente eh, estuvera sempre. Non sabía que se introducirá posterior, o sea que grazas por, por ensinarme algo que é moi importante agora toca lle o turno a Roberto Blanco Valdés, e catedrático de Dereito Constitucional na Universidade de Santiago de Compostela e autor de 200 traballos aparecidos en revistas europeas e americanas e ten publicado máis dunha decena de libros traducidos ao italiano e ao portugués. Ademais da súa actividade académica, leva a cabo unha labor ensaística en revistas e analista político da Voz de Galicia. Ten traballado como experto para diversas institucións como a Dirección Xeral do Libro e Bibliotecas do Ministerio de Cultura, a Xencia Española de Cooperación Internacional, a Dirección Xeral de Política Interior do Ministerio de Interior, o Centro de Estudios Políticos e Constitucionais e, ultimamente, para o Grupo de Estado contra a Corrupción Greco do Consello de Europa. Exporá unha comparación da situación política na que se aprobou o Estatuto de 1936 o Vicente. Moi ben, señor presidente do Parlamento de Galicia, señores conselleiros, eh, señor fiscal superior do Tribunal Superior, eh, portavoces dos grupos parlamentarios, diputadas, diputados, señoras e señores, queridos amigos, Como os meus colegas, eu teño que comenzar por onde debe comenzar unha persoa educada e agradecendo a invitación, que ademais é un prazer. É un placer estar aquí de novo na esta sala dos reis do eh, Parlamento de Galicia. É un placer eh, facelo nunha xornada de conmemoración do 40 aniversario do Estatuto de Autonomía que eu vivín. Eh, os membros desta mesa, pola súa idade, por fortuna para eles, non viviron o proceso, pero eu vivino sendo xa un adulto. Moitos dos presentes aquí estaban, esto, estaban nacendo ou nin naceran se si, algúns eh, baixan a cabeza, efectivamente, algúns nin naceran, eh, pero eu xa era maior daquela, vamos, era maior, xa era adulto, e recordo aquel proceso eh, con atención, recordo aquel proceso con atención. Por tanto, eh, para min é eh, unha circunstancia feliz estar hoxe aquí, e agradezo moito a deferencia do, do Parlamento de Galicia, que me trata sempre con un gran cariño que seguro que non merezo. Eh, o Estatuto da Autonomía, a historia do Estatuto da Autonomía do, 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 1981 é a historia dun éxito rotundo. Supoño que se me entende ben a pesar da mascarilla, non? Os meus alumnos enténdeme bastante ben a pesar de falar con mascarilla. Eh, digo que é a historia dun éxito rotundo, non? Eh, que é eh, unha historia que segue a dun fracaso estrepitoso que foi a do Estatuto de Autonomía do ano 36. Non? Oxe, eh, estes días está saindo, a, saindo do prelo a edición fixo unha edición preciosa dos dos exemplares eh, eh, originais o Parlamento de Galicia que eu tuve o honor de eh, facer un estudio introductorio está facendo agora Teófilo Edicios unha edición preciosa dos dous Estatutos de Autonomía nunha caixa que tamén me pediron que fixera unha pequena unha pequena eh, referencia a eso non? o Estatuto 36 foi un fracaso estrepitoso porque eh, aprobouse nun contexto tremendo da historia do noso país non? aprobouse no ano 36, todos sabedes perfectamente, todos vostedes saben que o ano 36 é un ano marcado en roxo no calendario do século XX español, o ano do comenzo da que foi, sin dúbida, a gran eh, tragedia da historia política española do século XIX, do século XX, perdón. O século XIX español é moi, moi parecido ao século XIX da maior parte dos países europeos. Cando se fala da peculiaridade da historia de España, en realidad, do que falamos é da peculiaridade do 20. O 19 español é moi parecido ao 19 francés, ao 19 esto, eh, eh, alemán, ao 19 eh, portugués, ao 19 grego, moi, moito mellor que, que o 19 de moitos países de, de Europa, e só diferente, claro, ao 19 británico, non? que é distinto a todos. Pero o 20 non, o 20 é un, un século diferente, que está marcado pola, pola tragedia da, da Guerra Civil do 36, o 39 e pola dictadura de 50 anos de 40 anos que eh, subsigue a guerra civil a guerra civil é eh, eh, justamente o dato que acaba co proceso autonómico que se empeza ca a segunda república eh, a constitución republicana do 31 define ao estado como un estado integral ten a pretensión de descentralizar España non descentraliza o país é dicir, non contén un modelo eh pechado de descentralización, senón que fai o que fai despois a 278 78, eh a 278 78, desde ese punto de vista eh transpón os principios do 31, senón que o que fai é abrir a posibilidade de que o país se descentralice. E efectivamente eh no 32 se aproba o estatuto eh, catalán, eh moito antes que os que os anteriores, que os que os que, os que serán eh que os posteriores, digo o vasco e o galego, no, que se aproban no 36. e moi pouca xente sabe que estaban xa preparados eh, eh eh os estatutos que iban a subseguir de tal xeito que esta historia de que en, en a historia, na historia na na Segunda República iba a haber tres estatutos é eh, fruto do descoñecemento dunha dunha lectura interesada da historia. Estaba moi avanzado o estatuto de Castela a León, estaba moi avanzado de Castela, de Castela a la Nova, non de Castela a León, de Castela a Nova, de Castela la Bella, estaba avanzado o Estatuto de Canarias, de Aragón, de Andalucía, de tal xeito que se non houbera habido sublevación militar, guerra civil e dictadura, pois houbera ocorrido máis ou menos o que ocorreu nos anos 80, que antes ou despois todas as regións españolas houberan tido un Estatuto de Autonomía eh, e o proceso houbera sido un proceso xeral. Ben, o feito é que o galego non, se, non, non entrou en vigor, por que? Porque Galicia quedou dentro do principio no bando dos sublevados, na zona eh, sublevada contra a república e consecuentemente non se chegou a aplicar. O de Cataluña aplicouse entre o 32 e o 39, en realidad entre o 32 e o 36 porque logo se declara o estado de guerra. O de o País Vasco aplicouse entre o 36 e o 37 cando o Bilbao cae no, no poder das tropas franquistas e o galego non se chega a aplicar porque de feito eh, se promulgou eh moi pouco tempo antes de eh, aprobouse no, no Parlamento de Madrid e eh, no Parlamento Nacional e eh, someteuse a referéndum, un referéndum peculiar, eu tiña un tío, un tío carnal, un irmán do meu pai que participara naquel en referéndum que que contaba cousas curiosas, non todas boas, de como se fixo o referéndum do estatuto. Eh e efectivamente, bueno, pois pues, o estatuto non, non entra en vigor. Sin embargo, é curioso a historia escríbese con, con, eh, con líneas torcidas moitas veces, non? E curioso como a historia eh, acaba saindo por eh, sitios eh, que son difíciles de prever. E digo que é curioso porque o Estatuto do 36, que non tuvo ninguna virtualidade política no ano 36, porque non chegou a entrar en vigor, sin embargo, vai a permitir a Galicia eh, acceder á autonomía por unha vía privilexiada no ano 1980, eh, 1979, 80, 81, e cando se comenza, o proceso de descentralización español eh, tras a entrada en vigor da Constitución do 78. Eh, o modelo, e isto hai que terlo en conta, o modelo dos constituintes, o modelo inicial dos constituintes, non era que houbera en España eh, eh, esto, eh, unha España descentralizada con 17 comunidades autónomas, isto non o pensaba ninguén nun primeiro momento, nin sequera se pensaban que houbera eh, eh, unha España con tres eh, comunidades autónomas de verdad, diríamos, e eh, un conxunto de comunidades autónomas eh, de mentira, eh, de comunidades que foran, eh, que tuveran unha mera descentralización administrativa. Este non era un modelo. O modelo era, vai haber dúas comunidades autónomas con plena descentralización, que son Cataluña e o País Vasco, eh, e logo xa veremos o que facemos cas demais. Xa veremos o que facemos con Galicia, eh, xa veremos o que facemos cas demais. Por que razón? É eh, moi fácil de explicar, porque había representación política eh, nacionalista no Parlamento, nas Cortes do 77, cando se fixa a Constitución, eh, moi importante, tanto do eh, nacionalismo vasco, presente a través do PNV e algúns outros partidos da esquerda nacionalista vasca, da esquerda berchale, e eh, porque había representación do, do nacionalismo catalán a través de Convergencia Democrática de Cataluña e da eh, propia Esquerra Republicana de Cataluña. Por tanto, este era o modelo. Modelo, e. bueno, vamos a dar autonomía a Galicia, perdón, a Cataluña e ao País Vasco, porque porque isto hai que solucionar un problema que está aquí e a prova de que temos un problema que están aí presentes no nas Cortes Constituintes que van a participar na elaboración da Constitución, participar na elaboración da Constitución. O nacionalismo catalán participa centralmente, recordaba o fai un rato o presidente do Tribunal Constitucional na elaboración da Constitución eh, eh, a través do portavoz de Miquel Roca, non así o nacionalismo, eh, o nacionalismo vasco, o nacionalismo catalán sí, pero non o vasco, que non estuvo presente, e que finalmente non, non se adiriu a Constitución, eh, esto, astivos en a, votación da Constitución e astivos en o referéndum, E, e, e o modelo era, por tanto, este, vamos a ter dúas comunidades de verdad, xa veremos como arreglamos o de Galicia, e eh, logo haberá unha serie de comunidades, en principio, que terán mera descentralización administrativa, por iso a, Constitución hai momentos en que se refire ao órgano colexado superior correspondente, non fala de parlamentos, hai artigos da Constitución sorprendentes nos que fala de o órgano colexado superior correspondente. E órgano colexado superior correspondente sería órgano colexado daqueles territorios, daqueles territorios que non se sabía se iban a ter ou non iban a ter parlamento. Que ocorre despois? Pois ocorre que cando se busca a fórmula para designar a Cataluña e o País Vasco, non se topa unha fórmula que permita unha perífrase eh, unha perífrase que permita eh, chamar a Cataluña e o País Vasco eh, sin eh, eh incluir a Galicia o, esta, o a Constitución non podría decir tendrán unha autonomía, un acceso a autonomía privilegiado Cataluña e o País Vasco é absurdo, isto non se podía poñer nunha Constitución non se podía poñer terán unha autonomía privilegiada os territorios que teñen É eh, lingua autóctona, porque tamén a tiña Valencia, tamén a tiña esto Baleares, tamén a tiña Galicia, dudosamente a tiñan algunhas zonas de Aragón, etc. por tanto, houve que buscar unha perífrase. E a perífrase foi a da transitoria segunda. E aí o servicio a que antes me refería e as, as, voltas da historia do o texto estatutario do 31. O que se fixo foi buscar unha fórmula que permitira designar a Cataluña e o País Vasco que non permiteu excluir a Galicia. E as territorios que no pasado eh, plebiscitaron estatutos de autonomía. E esos territorios que no pasado plebiscitaron, estatutos, ni siquiera se decía, como poden observar vostedes na, na transitoria segunda, non se decía que aprobaron estatutos, que plebiscitaron estatutos porque non chegaron a entrar en vigor eses estatutos, non? Eh, con situacións moi distintas, a de Cataluña era unha comunidade que tuvo 4 anos de Estatuto en vigor, a de Galicia nin chegou a entrar en vigor e no País Vasco apenas isto entrou en vigor entrou en vigor nunha situación de guerra civil aberta. Non? Por tanto, eh, eh, como non había maneira de solventálo de outros xeitos, se xe dixo, bueno, pois pues vamos darlle un tratamento especial aos territorios que no pasado tiveron un Instituto de Autonomía, que fueron Galicia, o País Vasco e Cataluña. Moi ben, de acordo. Isto, eh, eso é o que se chaman vulgarmente o que se suelen denominar nacionalidades históricas, que como tales, xurídicamente non existen. Non hai un só artigo da Constitución que mencione as nacionalidades históricas o único artigo da Constitución que menciona o término nacionalidade é o artigo segundo, sin que se sepa a que territorio se refire. Isto permiteu que as nacionalidades que, en principio, foron Galicia, o País Vasco e Cataluña, logo se foran estendendo, e hoxe son finalidade tamén Andalucía, Cataluña, perdón, eh, Andalucía, Canarias, Castela, Valencia, Baleares, etc., de tal xeito que, ao final, todas, incluído Madrid, eh, en Murcia serán eh, autonomías e eh, nacionalidades eh, nacionalidades históricas non? en fin, seguimos con esta cousa das nacionalidades históricas que dá xogo pero isto non ten ninguna base constitucional como é ben eh, sabido polos constitucionalistas non? non hai ningún término na Constitución que se refira ás nacionalidades históricas ben, vou, volvo ao punto que me interesa destacar O feito é que Galicia entra aí nas comunidades que plebiscitan estatutos de autonomía no pasado, porque plebiscitaran un estatuto, E iso lle permite elaborar un estatuto de primeira, diríamos, un estatuto similar ao vasco e ao catalán. Pero cando se fai o estatuto, como a votación, a, a, a decisión dos constituintes era un estatuto de primeira para a Cataluña e o País Vasco, para Galicia un estatuto de segunda, xa cando non queda máis remedio un estatuto de segunda, se mete no estatuto, se inclúe no estatuto unha serie de cláusulas, a unha delas se acaba de referir ahora a señora decana da Facultad de Derecho a disposición adicional cuarta e a outra delas de foi a cláusula competencial dunha das transitorias. Unha das cláusulas era que para eh, legislar o Parlamento de Galicia tiña que haber unha lei previa das Cortes Xerais, o cual cuña pura e simplemente suprimir a capacidade legislativa do Parlamento, e a outra era a de que se acomodarían os calendarios electorais, o que logo se fixo, efectivamente, Ana, eh, non hai ningún outro estatuto que inclua esa disposición adicional, pero logo as 13 comunidades autónomas que non acceden a autonomía pola vía do 151 celebran eh, eleccións na mesma data, de tal xeito que hai moita xente que non sabe que as eleccións que se van a celebrar en Madrid, eh, o día 4, o día 2 de maio, o día 4 de maio, son eleccións que van a, o, para un parlamento que vai a durar dous anos, porque cando se celebren as novas eleccións des, das comunidades autónomas de vía lenta todas terán que ir en un conxunto e volver a celebrar eleccións, é dicir que todo este follón que estamos organizando é eh, para un Parlamento que vai a durar a mitad da legislatura, dous anos, porque cando toque facer eleccións, todas as comunidades de vía lenta van xuntas, as comunidades de vía rápida non van xuntas, poden facer eleccións cando queiran, Eso, en fin, tiña un sentido, e era evitar eh, un eh, follón monumental que sería o que se produciría se si as 17 comunidades autónomas poden facer eleccións cando quixeran. Por lo demais, é o que ocorre en Alemania. Non son 17 land, eh, landers, son 16, pero ali cada un, cada un, eh, cada land, fai eleccións cando, cando lle parece. Ben, eh, eh, a parte da historia eh, que vou a contar agora para ir eh, hacia o final e eh, destacar a idea que me interesa destacar máis fundamentalmente, é ben coñecida, se m, eh, organiza e estuve naquela manifestación, era un pouco máis con rapaz, pero, pero estuve naquela manifestación en Vigo, se organiza a gran manifestación contra o Estatuto do Aldrase, chamado así, do Ultraje, do Aldraxe, Finalmente, a través dun pacto, se consigue sacar da Estatuto de autonomía aquelas disposicións adicional cuarta transitoria eh, en relación ca cláusula competencial que eh, diríamos eh, limitaban a capacidade do noso estatuto e o noso estatuto acaba sendo prácticamente idéntico na no esencial o estatuto catalán e o estatuto vasco, é es dicir o estatuto de autonomía e un estatuto que eh, eh, no esencial é equiparable perfectamente ao Estatuto Catalán e ao Estatuto Vasco, que se aproban un pouco antes. Eles aproban os seus Estatutos un pouco antes no tempo, nosotros aprobamos o Estatuto un pouco despois, perdón, pero eh, os Estatutos son perfectamente equiparables. Por que son perfectamente equiparables? Isto é o que me interesa destacar, a primeira idea que me interesa destacar, pois que porque crean unha autonomía de verdade. Algún de vostedes recordará aquilo que se decía de que o Parlamento de Galicia va a ser un parlamentiño de papel. Bueno, pues ese parlamentiño de papel le va aprobadas aproximadamente unhas 400 leixes. É certo que algúnas desas leixes eran leixes de modificación, son leixes de modificación de leixes anteriores, 400, dira a media, eu levo elaborando desde o ano 86 a parte de Galicia dun informe que se fai todos os anos en Barcelona, o informe de comunidades autónomas, e a media é que, eh, por legislatura, a media, é que en eh, Galicia aprobou 40 leixes legisla legis por legislatura, unha media de 10 leixes ao ano, hai que tener en conta que en alguna legislatura, a legislatura en realidade, eh, cando as eleccións son en, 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 en decembro, bueno, pois pues non hai posibilidades de aprobar hasta moi empezado o ano seguinte, eh, non hai posibilidades de aprobar normas, non? Eh, eh, de tal xeito, por exemplo, que eh, hai anos nos que se aproban tres normas e anos nos que se aproban trece. O ano pasado aprobaronse moi poucas o 2020, porque houve o disolver o Parlamento con pues, situacións esto, eh, peculiares como consecuencia do, do COVID, pero este ano este, aprobaronse no que levamos de ano 10 zo doce leis eh, eh, xa. Non? Por tanto, hai un Parlamento plenamente democrático, que de Parlamento de Papel non ten nada, é un Parlamento que ten moito papel, porque a actividade legislativa é unha actividade que consta por escrito, pero é un Parlamento democrático, pleno, elexido por sufraxo universal, libre, igual, directo e secreto, e é un Parlamento de verdade, comparable perfectamente a calqueira Parlamento de calqueira Comunidade Autónoma de España e a calqueira Parlamento de calqueira Estado Federal do Mundo, é comparable perfectamente aos Parlamentos dos Lanza le manes e compararlo ao parlamento aos, aos eh eh legislativos dos estados norteamericanos, eh? É un parlamento que ten competencias plenas en un montón de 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 materias. Se constitui un órgano un órgano executivo que é un goberno con plenas competencias, eh? que é un goberno de verdade. Eh, e cando se fala, algunhas veces se dice isto de que en realidad o modelo español se parece ao modelo italiano, ao modelo regional, eh? o modelo regional italiano. Bueno, pues hai, solo hai que ir a Italia, e vou moito por razones de traballo, por razones de traballo, hai que ir a Italia e coller un periódico italiano, coller a República, o Correo, el Correo de la Sera, el Mesallero, para ver que presencia teñen os presidentes das comunidades autónomas ali, das regiones ali, e a presencia que teñen os presidentes das comunidades autónomas en España. Si un vai a Italia e non hai noticias, hai moi poucas noticias, salvo en alguna comunidade, ali hai cinco autonomías que foron pola vía especial, que son as chamadas cinco autonomías de estatuto especial, cinco regiones de estatuto especial, que algunas veces hai alguna información, pero a información italiana é información nacional e local. Os que suministran información son os grandes asuntamentos eh, e os grandes, os grandes comunes eh, e os, os, o, o goberno nacional. En España a información autonómica é constante, a dinámica autonómica ten un peso extraordinario na política española. Oxe non se fala máis que das eleccións de Madrid, como fai nada, non se falaba máis que das eleccións catalanas, ou fai menos, non se falaba máis que das eleccións galegas. E cando hai eleccións en Galicia, movilízase todo o país. E cando hai eleccións en Cataluña, movilízase todo o país. E cando hai eleccións en Madrid, movilízase todo o país. Por qué? Porque as comunidades autónomas teñen unha importancia extraordinaria incomparable a que teñen as rexións en Italia. Comparable perfectamente a que teñen os eh, estados federais. Eh, as, os, os, os estados dos estados federais ben, eh, un goberno, como digo eh, con competencias plenas, que fai política nacional que fai política internacional claro que fai política internacional as, as comunidades autónomas fan política internacional viaxan, esto eh, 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 teñen representación, fan lobby en Europa, teñen representación exterior etcétera non? e todo unha serie de órganos intermedios as comunidades autónomas tenderon a reproducir o esquema do Estado eh, vou ir relatando Tenderon a reproducir o esquema do estado e teñen unha serie de órganos intermedios, eh como son, pois os consellos eh eh económicos, eh os valedores do povo os eh, consellos consultivos, había unha dúbida sobre se si, si podían crear ou non consellos consultivos, isto non estaba claro, cando se crea o primeiro de todos eles, que é o de Canarias, que chegou a presidir un colega meu, profesor, antes na Facultade de Dereito, ainda que Canario, unha persoa moi querida, que lle tiña moito aprecio, como Ercindo Trujillo, non se sabía se si iban a poderse crear ou non os outros consellos, porque non había... Todavía le xisla isto é xur experiencia ao Tribunal Constitucional que permitiu crear consellos consultivos en outras comunidades autónomas. Ben, por tanto, eh, un, un éxito rotundo, Eh, eh quisera, para abonar este éxito, aportar dúas ideas para, para rematar e que poida haber, se é que é posible, eh, que non nos sei un, un pequeno debate. Eh, primeira idea. É verdade que o Estatuto é o mismo de fai eh, 40 anos, como o Vasco. Non, con, non olvidar este dato. Cando se dice que o Estatuto de Autonomía é un Estatuto de Autonomía que non permite autogobernarse, como o Vasco. Non se modificou o Vasco, E ninguén duda hoxe de que o País Vasco é unha comunidade que ten unha amplísima eh, capacidade de autogoverno, entre outras cousas, porque ten un sistema de financiación completamente inxusto para os demais, porque é totalmente insolidario. Por tanto, eh, o, o, o Estatuto é un esquelete, eh, é un esquelete, que se vai enchendo de músculo, pouco a pouco. Eh, o Estatuto do ano 81 non ten nada que ver co Estatuto de hoxe, nada que ver co Estatuto de hoxe. O Estatuto de 81 Bueno, verá aquí alguén que recorde. A presidencia da xunta estaba eh, en Rasoi, todavía hoxe está ali eh, honoríficamente. Eu recordo ir ali a buscar libros e non había nada, non había nada. Había ali un policía, eh, un par de secretarias ou un par de secretarios que facían o traballo, non había prácticamente nada. Os, as consellerías estaban repartidas por pisos de Santiago. E teño oído a, moitas veces a Xoxe Luis Barreiro, moi bo amigo, eh, que foi un dos, dos eh, que viveu aquel proceso desde o principio, Eh, eh, como funcionaban as cousas. Non había prácticamente nada. Non había prácticamente nada porque non podía haber prácticamente nada, non había nada transferido, non había financiación. Eh, a comunidade autónoma aumentou a financiación desde o ano en que empezou a funcionar a autonomía ata o ano da crisis do 2008. E chegou a ter un presuposto de 12.000 millóns de euros. 12.000 millóns de euros. Eh? Por tanto, eh, o, o, o estatuto é un esqueleto que se vai enchendo de músculo pouco a pouco e que chega a estar eh, eh, moi musculada, efectivamente, con institucións, con eh, órganos políticos, con eh, competencias eh, en todas as materias, cando a Constitución distingue no 148 e no 149, dice as competencias exclusivas do Estado. Pois non hai nada exclusivo do Estado. Oxe, o único que hai, a única competencia que é exclusiva do Estado plenamente é a defensa e as forzas armadas. Todo o demais, todo o demais, todo, absolutamente todas as competencias do 149 están compartidas que as comunidades autónomas, con distintos grados de compartición, pero están compartidas que as comunidades autónomas en todos os sentidos. Ben, segunda idea, e remato xa antes de que me eh, esto, eh, chame a orde eh, Rita. España é un Estado federal. Eh? Este debate que hai en España sobre se si temos que camiñar ao federalismo ou non temos que camiñar cara ao federalismo é un debate, en fin, pintoresco, non? Pintoresco como mínimo, como mínimo pintoresco. Por que pintoresco? Porque se pode discutir, obviamente, que tipo de federalismo temos, se pode discutir que hai que facer para mellorar o sistema federal que temos, pero que non se pode negar hoxe o que aceptan todos os especialistas en federalismo do mundo e é que España é federal en todo menos no nome. España é un estado federal. Eh, hai goberno dividido e goberno compartido, como nos estados federais. Eh, temos un sistema de eh, distribución do gasto, que está máis federalizado que a maior parte dos países federales do mundo, con alguna excepción, pero máis federalizado, que, eh, sin embargo, non están tanto eh, federalizados os ingresos, porque os, os, decía un día Jordi Solé, eh, ponente constitucional do, polo Partido Comunista, que presideu o meu tribunal de tesis, o que eu lle tiña un, un, gran afecto, decía Jordi Solé que as autonomías eran un descubrimento maravilloso, decía, fan gasto e casi non recaudan impostos, decía, que isto é, é maravilloso, claro, hai un sistema fantástico, donde non tens que soportar o peso de recaudar tributos, pero, sin embargo, faz gasto. Agora xa non, porque se recaudan algúns tributos, pero a recaudación fundamental sigue facendo o Estado, eh, a través do, do IVA, do IBE, e a través do imposto eh, da renta das persoas físicas, a recaudación. Logo, outra cuestión distinta é como se Como se distribuye. Estamos nun Estado federal. Se pode discutir que hai que reformar e que non hai que reformar, sin dúbida. Isto se pode discutir. Pero que non se pode negar é a o carácter, diríamos, eh o carácter sólido, profundo eh da descentralización española, de feito hai eh autores que eh falan de que o problema que temos non é tanto de mellorar a descentralización como de mellorar a coordinación, e agora acabámos de ver, por desgracia, na loita contra a COVID, a mellorar a cogobernanza, a, co a coordinación, a eh colaboración administrativa e, portanto, eh Cada un pode ter a posición política que queira, é absolutamente obvio, só faltaría. Estamos nun Estado democrático, pero o que non se pode negar a evidencia. A evidencia é que 40 anos despois, a historia do Estatuto, do noso Estatuto, como a dos Estatutos que configuran a España autonómica, é a historia dun éxito rotundo. E eu me alegro moito de poder estar hoxe aquí celebrando ese éxito. O final, efectivamente, teño que chamarte a atención. lamentablemente eh, comunícame que quedamos en tempo para preguntas pese a que vos advierto que ainda que non as fixerades vos eu traía unha batería inmensa porque me parece un luxo ter a, a estes tres académicos connosco eh, moitísimas grazas moitísimas grazas por, por aprender de vos, moitas gracias Ben, bo día a todos. Todavía na Francia das 12 deste día 12 chegou o turno da prensa, así que podedes empezar a tremer. Logo descoitar de o presidente do Tribunal Constitucional, que deixou que era de Espadañedo e da ollada académica, é o momento dos medios de comunicación. A mesa redonda tratará sobre a contribución da prensa galega á construción da autonomía, haberá moito análise e tamén perspectivas de futuro. No meu caso, cando fixen a primeira comunión, preguntei cando habrá a segunda. Así que lles preguntarei a todos eles se habrá unha reforma do estatuto ou non. A ver os vaticinos que fan. Os meus compañeros dirixen seis xornais, cabeceiras todas elas que se editaban no momento en que se promulgou o vixente texto e antes. Era un clima de absoluta indiferencia social. Eles tiñan claro que o autonomismo era o camiño e amosaron a fouteza, un termo ese tan de moda, sobre todo polo celta, e atuaron con sentidiño, outra das palabras que os escoitamos moito últimamente. Dixo falarán nunhas primeiras intervencións que durarán oito minutos, ou iso espero, e logo haberá, se si é posible, un coloquio con preguntas na que poderedes participar. Do Estatuto de Aldrás e o Estatuto Coxo, do Pacto do Estal, da Comisión dos 16, do lema Anque Chova Bota, eu tiña dous anos, todos me din que me dixeran Anque Chova Xoga. Así. Ese día non choveu, foi un día primaveral totalmente, non houve que decir yo ser diñeiro que deixara de regar. De todo isto, opinarán todos eles e empezará o director da voz de Galicia, Xosé Luis Vilela. Cando queiras. Ben, pois pues, moitas grazas a todos por acompañarnos. Eh, como eu estou eh, no grupo de idade que recibe a vacina do, do COVID, xa reciben a primeira dose, entre 60 e 65 anos, eh, creo que hai moitos de vos que cando empezou todo isto do estatuto, por segunda vez, ainda non estabades ou erades moi pequenos. Así que a miña intención é empezar introducindo o que ímos eh, falar esta mañá, eh, recordando un pouco como foi aquilo. E para iso preparei, eh, ben, busquei unhas cuantas páxinas que eu penso que son históricas, Eh, na hemeroteca de La Voz de Galicia. Esa é unha pena que non se poida ver completa, a ver se si conseguimos... Aí está. Esa página publicouse o 28 de xuño de 1936. Ese o título indica moi ben como é. Eu penso, ademais, que é unha das primeiras páxinas máis fermosas que se poden ver na, na, na prensa, sobre todo na prensa da época. Tan ben traballada, e claro, desde aquí é imposible lerlo, pero hai moitísimos eh, comentarios o que está arriba a dereita, por exemplo, non deixa de lembrar a todas as figuras que foron importantes na construcción de Galicia. E, bueno, pois é que era aquel pulo tan grande no ano 36, ese estatuto, o primeiro que tivo Galicia chegou ao Congreso o 16 de xullo, tiña que refrendarse o 18 de xullo e, como diría alguén que seguro conoce de todos, pasou o que pasou. E a palabra estatuto e a palabra autonomía desapareceron da prensa durante moito tempo. A seguinte vez foi aí arriba, eu desde aquí non o podo ler ben, pero veredes que é unha asamblea aberta que reuniu a mil personas na Universidade de Santiago na que os estudantes queren falar sobre o estatuto de autonomía do 36. E a cousa remata pois, con cargas policiais, con identificacións, con suspensión de clases, etc. Estamos aquí no ano 76. Pasarán 40 anos de absoluto silenzo e empezabase a falar, pero ainda non había un proxecto de retomar a a autonomía de de poñer en en valor, en vigor eh máis que en algunhas forzas políticas que xa o viñan dicindo desde desde moito antes. Agora mesmo eu ainda lembro, cando era un rapaz de Estaba empezando a traballar, escoitaba nas manifestacións que se organizaban casi espontaneamente. Eh, lembro aqueles gritos de Estatuto, nunca máis bases constitucionais. Estábamos nun momento de grande eh, complicación, como sabedes, hoxe todo mundo falamos da transición como unha etapa efectivamente exemplar, e foi, non? Pero tivo tamén todas esas tensións, había unha gran parte que antes de que de facer a reconciliación prefería a ruptura. Despois, evidentemente, grazas ao sentidiño, eh, fomos entrando por outra vía que a vista está que nos foi moito máis eh, útil, eh, que nos deu unha vida non só so pacífica, senón moito máis eh, próspera. Non? Ben, pois empezamos a falar do... Bueno, isto era eh, un pouco ese clima que vos contaba, pois... Eh, eh, presentase o proxecto de varios partidos políticos ten que presentarse en privado á prensa, pero despois atrevense a sair á rúa e remata pois con carreiras, golpes, detidos, eh, lesionados eh, por todas partes. Era o mundo eh, que se estaba a vivir. E aquí, en esta, en esta página, empeza o xornal tamén a alimentar eh, ese interese por volver a, a recuperar a autonomía. Hai varios artigos na página, unha delas Un deles é do eh, eh, doutor eh, Vidal Abascal, matemático, presidente da Academia de Ciencias, unha persoa unha personalidade de entón, que, como desde aí non, non podo eh, ver, vou tratar de leyes o último, o último paragrafiño, porque creo que é moi indicativo do que estamos a falar, de como estaba en aquel momento o comezo Dice el doctor Vidal Abascal, unas últimas líneas: ¿Qué se espera para reclamar el que se reconozca nuestra personalidad? ¿Qué se espera para galleguizar la universidad? ¿Qué se espera para democratizarla? ¿Qué se espera para honrar a los galleguistas y demócratas? ¿Qué se espera para pedir que se trasladen a Galicia los restos mortales de nuestro Castelao? ¿Qué se espera para levantarle un monumento a bóveda? Ben, pois ese era xa o ambiente que empezaba a ver en Galicia que era un que era un un ambiente de facernos valer. Eh, é certo como acaba de apuntar a a moderadora que había un xermolo político xa eh importante, pero o o mundo, a sociedade galega que viña dunha etapa tan lastimosa e tan de silenzo e de medo, pois eh, eh aínda non tiña eh, eh que non cría eh, eh, que isto poderia pasar, non? Era moito máis eh eh ben dubitativa sobre o que podía suceder. Sen embargo, pronto se notaron os primeiros eh, eh avances na toma de conciencia. Aí o que se, o que se ve É a famosa primeira página do día 5 de Nadal que recolle as, as manifestacións do día 4 de Nadal, a famosa, eh, eh, ese clamor pola, pola autonomía. Decía o titular, gigantesca movilización popular, 100.000 manifestantes en la Coruña 300 en e 300.000 en Vigo. E despois hai un apartado un pouco máis abaixo que dice Madrugada, o sea que era a última hora tan típica dos xornalistas para a autonomía de Galicia, Acuerdo total entre los negociadores e o ministro. Deberá ser confirmado por a Asamblea de Parlamentarios e o goberno. Empezaba todo isto, pero non foi un camiño tan fácil de de levar a cabo porque de contado aparecieron dificultades. Eh, eh A dificultade principal recordaremos eh todos seguramente, senón por vivirlo directamente pola, polo coñecemento adquirido eh despois foi que eh de pronto, despois de aprobarse o estatuto catalán e o estatuto vasco, resulta que a, a, parece xa demasiado soltar eh poder desde o estado central e hai un interese moi grande por manterse eh para atrás, por recuar. Eh e de feito, bueno, desde o goberno neste momento con UCD Hai eh un unha campaña por eh, quitarlle autonomía ao propio estatuto de autonomía que empezaba a eh escribirse. Unha asamblea de parlamentarios pedira varios eh proxectos e moitas eh, sociedades, institucións, eh academias, fixeron as súas eh, sindicatos, fixeron as súas eh, aportacións eh en todas estaba claro que o que se pretendía era que todo aquilo que tiña que ver coa propia eh, co, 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 con Galicia, co seus eh medios, coas súas eh co seus valores, con, con todo isto estuviera plenamente recollido como competencia de Galicia. Pero eh o primeiro proxecto que que se leva a a a a traballar nel eh como moitos de vos, algúns aquí sabedes moito mellor que a min, atopa eh, algunhas eh, chatas especialmente a disposición transitoria terceira que di que todas as competencias de Galicia en realidad de, dependerán do que diga as Cortes Xerais, co cal era un estatuto absolutamente descafeinado. Iso eh crea eh, unhas grandes tensións eh dentro dos, dos partidos, por exemplo, a UCD divídese entre a UCD Galega e a UCD de Madrid, no PSOE primeiro hai dúbidas, despois eh apostan claramente por, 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 o estatuto completo, sin, sen ningunha eiva, e así vai eh, eh, bueno, fraguándose aquilo que se chamou despois al Aldraxe. Eh, a al que foi afortunadamente superada tamén pola presión eh, da sociedade. Aí, eh, xa cando os partidos empezan a traballar a fondo ese, ese texto, empezan a, a, a pelexar, a discutir, eh, sobre todo eses puntos en que o, o Estado eh, quedaba para sí eh, eh, as, digamos, as funcións tuteladoras do, do Estatuto. E, eh, os, como diría aí esa página, eh, son moi lentos os debates, e, eh, eh, en fin, aí, por exemplo, nesta outra, non a veredes desde tan lonxe, eh, indica un pouco a atención do momento. O que hai a, de entrada, como diríamos nós, Eh, os xornalistas, eh, o que hai na, na parte da esquerda é eh, un artigo reclamando a autonomía dun rapaz novo daquela, Francisco Vázquez Vázquez, que titula El Estatuto de Galicia, el agravio comparativo, e dedica toda esa peza a ir explicando aquelas cousas que son inaceptables para Galicia. E ao lado, eh, hai esas dúas columnas completas, o título é eh, este, para que vexades como estaba a cousa de, eh, bueno, de tensa. Non? El Poga, Pega e PCG, daquela éramos, eh, estábamos tan pouco afeitos aí dos partidos políticos que entrecomillábamos todas as, todas as siglas. El Poga, Pega e PCG protestan por el editorial del país sobre el Estatuto Gallego. Consideran Que entra de lleno en el terreno de la dejación y el aldraxe al pueblo. Es inadmisible ignorar que la marginación de Galicia es un producto típico del centralismo. Vengo que facía o, o en algún momento o editorial del país, es decir, que moito cuidado non vai a ser que o estatuto de autonomía sen control fora a prolongar eh aseivas de Galicia co caciquismo, ¿non? Que era un un, un pouco como se fose un produto dos caciques. E aí sabe pois, toda a esquerda a eh, escribir o director del país para que eh, entenderan a necesidade do estatuto e a posición de Galicia. A tensión, por tanto, política era, era moi grande. Así que, por iso ve, veñen as eh, xornadas de protesta continuas, esta anterior da manifestación do, do Aldrase, eh, no mes de novembro do ano 79, isto é unha a manifestación despois daquel 4 de Nadal, outro 4 de Nadal que cadraba en martes, máis de 100.000 manifestantes contra o Estatuto de Autonomía. Este título, visto sin, fora de contexto, non se entendería. Parece que ian protestar contra o Estatuto, pero non, ian protestar contra ese Estatuto descafeinado, que lle falta seguramente a palabra eh, en o titular. Non? Pero xa vemos que gran parte de Galicia eh, saiu a reclamar un trato en pé de igualdade. Logo, empezan os, eh, a famosa eh, Comisión dos Daza empezan a negociar un proxecto que poida ser asumido por todos. Dice esa página que, do día 14 de setembro do 80, xa vai pasando tempo, que a negociación comenzou con excelentes eh, eh, perspectivas e aí vanse de, eh, eh, explicando en esa página do mesmo día, do 30 de setembro do 80, todos eses puntos nos que van conseguindo acordo e que o UCD se compromete a negociar eh, en Madrid antes de levar o, o, Congreso para asegurarse de que ia ser eh, aprobado. Ben, estamos no 30 de outubro e rematan esas, eh, eh, esas eh, negociacións e, consegue, e conseguen Todos los convocados ese estatuto sin discriminación. La Comisión Constitucional del Congreso y la Asamblea de Parlamentarios de Galicia aprobaron las modificaciones del proyecto. Satisfacción entre los partidos políticos mayoritarios y alborozadas reacciones populares. El texto será sometido a referéndum el próximo 21 de diciembre. En esta otra página, pues ahí falan Francisco Vázquez, por ejemplo. Esta concordia salda en el caso de Galicia una deuda histórica, de arriba de todo. Despois de Milan Gil, apostamos por Galicia antes que por nuestro medro político o personal. Explícase ben porque el foi unha figura fundamental en remover eh pues, to, to, todas as barreiras que estaba poñendo eh UCD a costa incluso de de do seu papel dentro do partido. E a terceira chamada que hai ahí arriba de todo, Manuel Fraga, este ejemplo de acuerdo, no de consensos falsos, ha permitido llegar a esta solución final. Ben, e así chegamos ao momento do estatuto. Esta que vos enseño aí é a papeleta eh, para aquel día que se votara, e que sabe, record, lembraredes que o lema elixido para facer campaña foi «Anque chova, vota», que tiña moito contido político. E eh, eh, aí eh, o xornal, o 15 de novembro do 80, reproduce a papeleta en castellano e en, e, e en galego. E como vemos, só hai dous pregu dúas preguntas. Unha é eh, se aproba o proxecto sí e outra se aproba o proxecto non. Pero se leron eh, o sábado pasado a Carlos Luis Rodríguez, concordarán seguramente conmigo en que faltaba outra resposta. Depende non, aí non estaba o depende, e foi un pouco o que pasou naquela, naquelas eleccións. Non se sabía moi ben cal era o horizonte que ia a ter Galicia. Oxe, efectivamente, ese depende, non fai falta poñelo, porque un absoluto sí. Esta é a primeira página do día en que se vota, ese 21 de decembro de 1981, A seguinte, di el Estatuto Gallego será ratificado el día 17 por el Congreso. E por que ele sin? No, tampouco ten moita máis significación. Bueno, é que é o 17 de febreiro do 81. Faltan outra vez uns cuantos días para que se arme o golpe de Estado, afortunadamente infructuoso, pero parece que hai aí unha especie de gafe que cada vez que chega a Galicia a aprobar o seu estatuto pasa algo que o pode mancar. E finalmente, e aquí xa remato, Isto publicase o 19 de maio de 1971, hoxe se seguramente titularíamos a cinco, pero a cinco columnas, a toda a plana, pero así é como quedou na nosa historia. Galicia constituída en comunidade autónoma. Galicia ha pasado a ser a terceira comunidade autónoma de España al haberse cumplido ayer los 20 días marcados para a entrada en vigor del Estatuto de Autonomía, despues de su publicación en el Boletín Oficial del Estado. E desde aquela ata hoxe, só hai que decir que menos mal que se ayú ben e que aquí estamos todos felices con o noso estatuto, ao que, eh, como, como toda a xente boa, que se cuida e elegante, pois pues, de en vez hai que prepararla un pouco mellor, poñela o día, non? Así que nada, moitas grazas polas coitas. Pois pues, moitas gracias por a intervención, polo apío que portadas e por ler a letra pequena, que 40 anos despois poñas a prova a nosa capacidade de visión. Agora, eh, o turno de Rogelio Garrido, director do Faro de Vigo, que terás que esperar un poquinho pola vacina, pero por falar non. Adiante. Sí, gracias. Eh, ¿Me eh, sí? sí, perfecto. Eh, en primer lugar, dar las gracias al presidente do Parlamento de Galicia por esta invitación. Presidente de la Junta, muchas gracias por estar presente entre periodistas, eh, eh, no sé si está vacunado contra periodistas, pero no estás vacunado. Nunca, uh, uh, ah, sí, también está vacunado. Vale. Eh, también doy gracias al director La de, de Voz de Galicia porque haciendo este recorrido a través de la Meroteca también me evita, en fecha, me da a hablar de, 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 de esa etapa. Por supuesto que en Faro de Vigo... Hai 40 anos eu creo que estaba todavía en, en pantalóns cortos, xogando a fútbol e pensando nas poboidas de San Joan. O sea, que dicir que non, non estaba neste momento histórico, non o tiñamos presentes eh, eh a, miña aseración. Pero, por suposto, repasando as portadas de Faro de Vigo, claro que hai eh, abundantes titulares de deuda histórica, aldrase, fotos de manifestacións. Vigo é unha cidade que ten varios másters en manifestacións, se si queren venir a estudiar, vir a estudiar americans, poden vir a Vigo que casi todos os anos temos unhas cuantas. A mí o que me gustaría é eh, non caer eh, na melancolía ou na nostalgia do que pasou hai eh, 40 anos. É verdad que en gran medida somos o que fomos, eh, en gran medida o pasado conforma eh, as nosas vidas. Eh, pero eu creo que o papel que xogaban os jornais naquela época eh, non é esencial o papel que son os ornais nesta época. Eh, eu non traigo ningún tipo de despliegue audiovisual, sino cuatro notas. Eh, por iso pido disculpas polo desorden na exposición. Eu creo que os ornais, os medios de comunicación, teñen unha, un labor de ponte. De ponte. Eh, entre xente diferente, cidadáns diferentes que pensan, pensan de forma diferente, pero que son capaces de convivir na diferencia, en esa pluralidade. Ese é un dos, eu creo, modestamente, un dos, das principais funcións dos medios de comunicación. Temos a obriga de fomentar diálogo, temos a obriga de fomentar debate, e temos a obriga de ser escaparate en gran medida das demandas cidadáns, das exigencias, dos anelos. Eh, temos a obriga de informar con honestidade, eh, temos a obriga de defender intereses serais, temos a obriga de dar espacio a xente que pensa de forma diferente, incluso que pensa de forma moi diferente da, prosa, da, da, propia liña informativa do noso periódico. E eh, temos a obriga de dar contexto, temos a obriga de proporcionar análisis rigurosos. Eh, eu creo que iso, se tivo que facer 40 anos, e eh, temos que seguir facéndolo agora. Eu creo que eh, o motivo do, do 40 aniversario do Estatuto de Galicia tamén é un bo motivo para replantear cal é o papel do periodismo do xornalismo en xeral sobre todo nun período tan tecnoloxizado, tan eh, digitalizado, tan aberto, tan incontrolable, tan incontrolable. Eu creo que o periódico, o xornal, a radio, as televisións, teñen unha de se ser de, unha especie de espello no que os cidadáns se sintan identificados ou no que os cidadáns teñan capacidade de debatir ou rebatir pero somos unha ponte de comunicación. Eh, eu creo que eso é fundamental, é funda foi fundamental. Hai 40 anos, hai 30, hai 20, hai 10, hoxe, dentro de 10 anos, e dentro de, cando cumplamos o 50 aniversario, presidente, eh, e dentro de 20 ou 30 anos. Porque ten que ver con algo fundamental que é o valor da liberdade. E iso a mí me parece esencial. A autonomía suponía liberdade, suponía autogoverno, ...capacidad de tomar decisiones propias... Eh, ...el jornalismo contribuye en cierta medida... ...a defender todo eso... ...incluso aunque... ...en la que pensen de forma diferente... ...en la que pensen... Eh, ...que estamos errados... ...no estemos esa obligación, esa briga... ese, ese compromiso... ...lo eh, teníamos hay 40 años, hay 30 años... Eh, ...lo seguimos mantendo... ...creo que... ...es eh, realmente importante... ...sobre todo cuando en estos momentos estamos viviendo corrientes... Políticas e ideolóxicas Que tenden a Dividir A separar Ou a recentralizar Ou a recentralizar Que son, eu creo que, dúas maneiras Dous seitos De, en certa medida, demoler o derribar O que se ven construindo durante moitísimo tempo Unha é similar a outra Ainda que parezan diferentes Creo que sí un buen momento de defender O que significa o estatuto de autonomía Diálogo comunicación, debate, respeto, pluralidade. Eh, o que podo dicir xa para rematar, porque os periodistas non estamos afeitos a falar durante cinco minutos seguidos, os directores estamos afeitos a dar órdenes, pero non a falar. Entón, eh, equivocarnos permanentemente. Entón, para rematar, o que me gustaría indicar é o compromiso de Faro de Vigo, o grupo que representa que é prensa ibérica, nesa liña de debate, de confrontación, Respetada, respetable, cordial, razonable, argumentada, eh, compromiso con la libertad, compromiso con los lectores, que son las eh, personas para nosotros las más importantes, respeto a las instituciones, e respeto a los partidos políticos y e respeto a las ideas. Yo creo que básicamente es lo que quería decir. Gracias a todos. falar da obriga e do rol a xogar, entón, eh, agora, moitas gracias. Chegou a quenda de Alfonso Ribeiro, eh, tamén te damos as gracias por estar aquí e afortunadamente que a dirección do vento queimara e non dañase máis o vosso medio ontem. Sí, esperemos non sí, ter claro. máis sobresaltos, non? É dicir, por, un, por un tempo, non? neste tempo xa complexo de por sí que é o, que é o da pandemia. Eu queria bueno, pues agradecerlle ao, ao, presidente do, do Parlamento que me convidara a participar nesta mesa redonda. Eh, presidente, eh, a todos os presentes, moitas gracias pola súa asistencia. Eh, eu, son, eu opino o mismo que Rogelio, decir, os, os directores estamos, eh, non sei se si para dar ordens, pero non estamos acostumbrados a falar durante moito tempo, por eso eu traigo aquí algo escrito, non? Para, máis que nada para xustarme os oito minutos que nos marca aí eh, Ana. Eh, o título da, desta mesa redonda, eh, como saben, é Contribución da Prensa Galega eh, a consolidación da autonomía, análisis e perspectivas. Eu penso que o título en sí mesmo xa supón un recoñecemento explícito o labor desenvolvido eh, ao longo destas catro décadas por tantos compañeiros, por tantos profesionais, pois, pues, redatores, fotógrafos, editores, directivos, eh, impresores, eh, personal técnico, infografistas, debuxantes, distribuidores, repartidores, E mesmo que os queiros que constituen os elos imprescindibles na cadea que fai posible que os distintos xornais cheguen cada día aos seus destinatarios, que non son outros que os nosos lectores. Eu non sei se certamente ese papel, ou ese papel do papel, se me permiten o xogo de palabras, foi insustituíble, como decía o eh, señor Santalices na, na, amable, na amable imitación que me fixo chegar, pero cando menos penso que foi relevante cos seus acertos e erros, cos, súas eh, teivas e eivas, eh, con enfoques ás veces axeitados e eh, outras non tanto, coa súa limitación de medios materiais humanos, pero con moita ilusión e coraxe, penso que todos os periódicos contribuíron na medida das súas posibilidades e eh, desde distintas perspectivas á conformación da identidade galega. Unha contribución da prensa, todo hai que dicilo, que non fixo posible co referendo do 21 de decembro de do ano 80, tivese unha participación acorde coa relevancia histórica da xornada. Non só iso, senón que bateu un récord de abstención que foi do 71% en Galicia e que na miña provincia de Lugo mesmo superou o 80%, ou incluso chegou a cadar o 93% en concellos como Davadín, onde só votou 6,52% da poboación. Eso sería hoxe algo impensable, non? Seguramente hai moitas razóns para explicar esa, esa, indiferenza, esa apatía, ese desleixo, como chamou Camilo Nogueira, eh, un dos integrantes da Comisión dos 16. Un dos argumentos podría ser que viñamos dunha longa noite de pedra a que se refería antes Vilela, e eh, que moita xente todavía non entendía o feito de, de acudir ás urnas como un, eh, dere, eh, como un dereito, pero tamén como un exercicio de responsabilidade individual. Eh, máis si metendo en conta que o Estatuto de, do 80-81 viña a ser a culminación dun proceso que quedara interrompido en 1936, cando o inicio da Guerra Civil non permitiu nin sequera discutir nas Cortes un texto estatutario que daquela si fora referendado por unha amplísima maioría do censo. Tampouco debemos esquecer que cuestións como esta do Estatuto ou máis recentemente a da Constitución Europea, que tamén supuxo un un claro, un rotundo fracaso de, de participación, resultan ás veces densas e de moi difícil digestión para os cidadáns da PE, polo que precisan dunha certa pedagogía e capacidade analítica que quizáis se botou en falta naqueles días. Como ten dito, unha voz tan autorizada como a de Pablo Padín, tamén integrante da Comisión dos Dazaseis, entón non tiñamos asumida a autonomía nin os propios dirigentes. Se a iso lle sumamos que determinados partidos apenas movilizaron os seus, que en Galicia non houbo unha sensibilidade comparable á de Cataluña e Euskadi, das que, por certo, sempre, tivemo, sempre fomos a rebufo e tivemos un certo complexo de inferioridade, decataremos de que o clima, tanto política como meteorolóxicamente falando, ainda que aquel día non chovera, non era o máis adecuado para que a semente xermolara nesa primeira hora. Seixa como fora, o certo é que o estatuto, o estatuto naceu con ese pecado original, que pouco a pouco eh, tentamos de ir espiando entre todos, porque, a fin de contas, a conformación dunha autonomía non deixa de ser un labor colectivo e un proceso que leva o seu tempo de maduración. Como deixou dito alguén, as autonomías crean autonomistas, así que foise facendo o camiño a andar e penso que os profesionais da comunicación non permanecemos alleos a ese proceso. A fin de contas, o noso traballo debe ser eh, un espello no que debe recoñecerse a sociedade no que vivimos. Cando os xornais reflíten o que realmente pasa na rúa, e eh, non antepoñen intereses espurios, eh, cumpren un cometido social indispensable, como se volveu a poñer de manifesto, ou como se está a poñer de manifesto nestes tempos, cos bulos, cas fake news, ca pos verdade, que, en definitiva, non é máis que desinformación. Alguns estudosos deses primeiros anos da democracia sosteñen que máis alá da súa liña editorial, que en moitos casos era cambiante, os xornais galegos marcharon por detrás dos sectores máis politizados. Pero, eh, claramente, claramente, por diante da maior parte da sociedade que en moitos aspectos se amosaba, o meu entender, indiferente ante a sucesión de acontecementos. Os medios foron, portanto, motor de cambio e contribuíron a facer máis visible a autonomía, algo que, no que resultou, quizá, determinante, vamos, quizá non, con toda a seguridade determinante a fundación da televisión e da radio autonómicas, dúas canles nas que se normalizou o uso do galego, que pouco a pouco foi ocupando espazos que antes lle foran vedados na sociedade e nas institucións. A diferenza da Segunda República, na que dicir xornalismo era prácticamente dicir política, eh, posto que o xornalismo non era en sí mismo unha estación términi, normalmente era un paso casi obrigado eh, cara a actividade pública. Ocorre hoxe algo parecido, curiosamente, non? Nas, nas, nos faladoiros e nas tertúrias, non? Que, que son unha canteira ines, inesgotable de, de políticos. Bueno, a diferenza da Segunda República, dicía na que a maioría dos periódicos eran de partido os xornais do tardo franquismo e dos primeiros anos da transición, eh, eran xornais cunha, bueno, en primer lugar, de longa traxectoria e cunha clara vocación informativa na que deixou impronta unha, ou deixou a súa pegada, unha nova xeración de xornalistas que soubo actuar con responsabilidade social e, desde o meu punto de vista, estar á altura das circunstancias. Eran tempos convulsos, como dixeadas antes, pero tamén ilusionantes, eh, nos que se podía escoitar o lateixo dunha sociedade que recobrara a liberdade e celebraba cada nova conquista. Seguramente se cometeron erros, como dixía de, como antes, e seguramente temos razón para autocrítica, pero en termos xerais a prensa puxo o seu grau de area nesta obra colectiva que é a nosa autonomía, que, aínda que nos pareza plenamente consolidada, segue a estar ameazada a ameazada cotío, por exemplo, por ese... E afán recentralizador que resurde de cando en vez, e ao mesmo tempo segue a ter ainda moito camiño por percorrer. E non me refiro exclusivamente ao reaberto debate, que é unha cuestión tamén cíclica, sobre a reforma estatutaria. E refirome sobre todo ás lexos que nos deixa a pandemia, que, ademais de darnos unha cura de humildade aos que vivíamos, sometidos ás novas tecnologías baixo unha falsa sensación de seguridade, fixonos volver a vista cara a nosa contorna para poñer en valor o noso, o que nos é máis próximo. Toda unha elección vital que debería levarnos a reivindicar a capacidade de xestionar as cuestións que nos afectan directamente, porque ninguén como a nos eh, coñece mellor as nosas fortalezas e debilidades. Iso sí, fuxindo dunha, dunha visión eh, puramente localista que en nada contribuía a facer país, e buscando un equilibrio entre o mundo urbano e o rural, e entre a fachada atlántica e a Galicia oriental ou valeira, da que eu veño, que, sen dúbida, precisa un impulso demográfico. Remato xa cunha chamada de atención sobre a preocupante situación do galego, na que tamén temos eh, certa responsabilidade dos medios de comunicación. Nun momento en que decai o seu uso entre a xente moza, tanto nas vilas como nas cidades, Botas en falta unha maior presencia de o idioma no, eh, que nos é propio nos medios de comunicación de maior difusión da, da nosa terra. Como se botan en falta xornais que quedaron polo camiño. Eh, celebramos, eh, estaba pensando agora, por exemplo, en Galicia Oxe ou, ou LV de Luz a Vendres, que me tocou a min, tiven a honra de dirixir. Non? Celebramos, claro está, que, que no quiosco podamos atopar pues, o periódico NOS, e eh, nas pantallas algúns portais, eh, portais de internet que están escritos na nosa lingua, pero fai día falta un maior compromiso por parte de todos en apoio dun idioma que, como sostiña Castelao, resi reside a esencia da nosa forma de ser, de ver e entender o mundo e entender o mundo. Moitas grazas. Pois moitas gracias, Alfonso, por contar esas fortalezas e debilidades en Xeral. Agora é o momento de Xosé Pastoriza, director de la región, do que, por certo, moitos gaban o ben que luces a moda de Ourense. Gracias. Bueno, eh... Moitísimas gracias, presidente, por poñernos a tiro unha audiencia que dificilmente volveremos a ter diante de nos para escoitarnos, ainda que esos sesan oito minutos. Un luso estar aquí, no, e ademais no Parlamento que é a casa de todos. Non? Eu eh, non estou na quenda de vacinación ainda, pero afortunadamente Vilela eh, fixe un contexto perfecto para facilitarnos os, os demais as nosas intervencións. De xeito que eu, eh, eso vivino, non o vivín, eh, eh, teño coñecemento desas, desos acontecementos por libros de historias eh, pola hemeroteca, evidentemente. Eh, foi así como empecé non, a, a pensar no, no, na, no que hoxe eh, decir hoxe eh, que tibera certo interés. Non? E topei un artigo de Eduardo Blanco Amor que se titula Tema de urgencia. A cinco columnas na pasina 3 de la región, do 22 de novembro de 1979. Nun combativo artigo, o escritor Orensán alerta da realidade dramática do, do del escamoteo del estatuto, producto del colonialismo centralista. Pero advirta o intelectual con ton profético, despues de cuatro largos siglos de, de historia frustrada, me parece que esta vez se van a equivocar. Hoy se advierte la recuperación de nuestra conciencia colectiva, suprapartidaria, con su tácita resolución de echarnos a la calle, jóvenes, viejos, mujeres y chiquillos, y lo más positivo, el resque, resque, resquebrajamiento de la obediencia y disciplina partidaria por muchos parlamentarios afiliados a la oposición dispuestos a defender lo realmente suyo. os xornais galegos, como xa se ten comentado aquí, abrían eses días de finais de 79 coas crispadas negociacións da Comisión Constitucional en Madrid, con varios ant, eh, artigos eh, criticando esas negociacións que acabarían construindo o coñecido como eh, xa se nombrou aquí moitas veces Estatuto de Aldrase. Foi quizáis o punto máximo desa de xubia fina definida como chave para a toma de conciencia da autonomía polo investigador Marcos Pérez no seu libro A prensa galega na transición. E plasmada a diario con artigos, entrevistas, opinións, tribunas, editoriais que alertaban cada vez con verbas máis contundentes dos perigos da sucursalización política, mentras asudaban a diagnosticar os problemas, a topar as causas e buscar solucións para garantir un futuro próspero de Galicia. Nun exercicio de compromiso e posibilismo, os diarios recoñécense reconhece, e asumen ese novo papel na democracia e exercen de ponte. Creo que esta palabra eh, é a que utilizou eh, Rose, Rogelio Garrido e estou completamente de acordo, eh, porque serviron de ponte entre as élites galeguistas e os sectores máis reivindicativos e, por outro, esa maioría social adormecida, eh, que apática, un pouco allea a todo o que se estaba negociando. Viña de catro décadas de dictadura, non? E iso pasa a factura. Nese diálogo da segunda metade dos anos 70, apreciase nas próximas páxinas dos ornais como se vai potenciando o concepto de Galicia como identidade propia. Fálase da economía galega, da industria galega, das infraestructuras galegas, da cultura galega, a lingua galega, e nos ornais aparecen páxinas de Galicia cun eh, cun espacio moi destacado. Nese clima onde chegará o recorte de competencias de UCD, que non recoñecía os compromisos previamente adquiridos nin en herdanza do estatuto do 36, confundía moderación galega con resignación. E fixou un un importante traballo desmobilizador. Plasmada esa dis discriminación fronte a Cataluña e Escadi, e Euskadi, a reacción en positivo foi veloz e amosou que Galicia era consciente do que estaba en xogo. Reunións de alcaldes das cidades, declaracións das plataformas cidadáns, peches de estudiantes, descontento dos intelectuais para os dos traballadores e mobilizacións por un estatuto digno. Coas bandeiras galegas a media asta, os ornais eríxense, eríxímonos como cronista do que pasaban as rúas. Fisamos posicións dos representantes públicos recollendo O aprobado por la Comisión Constitucional, buscando un seito de evidenciar o discurso de Santiago de Madrid. Los diarios apelan directamente a los lectores. En estas páginas, la región recoge los textos íntegros de los estatutos de autonomía elaborados para las tres nacionalidades históricas del Estado español al objeto de que el lector pueda comprobar por sí mismo las diferencias y similitudes. Esto. podíase ler eh, na cabecera dunhas páxinas que aparecen en toda a prensa galega, que, que son testemunha e ferramenta de importantes do, importante de, en como a famosa Sornada pola Dignidade de Galicia e a, historia, a histórica manifestación do 4 de Nadal. Catre, eh, tres días despois da morte de Blanco Amor, que non foi eh, capaz, non tuvo a suerte de disfrutar do que el profetizou no artigo mencionado, falaba dun estatuto convertido en instrumento vivo e eficaz que o pueblo desea, necesita para o autogobierno despues dunha espera de cuatro siglos de humillación e injusticia. Catro décadas despois, e romanticismos, a secuencia constitucional e autonomista de Galicia foi un proceso longo, lento e con moitas curvas, na que os ornais tamén tiveron que vivir a súa propia transición para superar bellas contradicións e chegar ao consenso autonomista, decisivamente impulsados polas novas seracións de redactores, fotógrafos, técnicos, serentes e editores que ian ocupando as mesas e as cadiras das redaccións coa luz do centenario de nos emociona o decidido esforzo colectivo do país que desembocaría no Estatuto de 1981. E semella susto reconhecer a aportación dos medios para construir ese horizonte de sentido galeísta definido polo investigador social Víctor San Pedro e que permite, definido así como horizonte de sentido galeísta, e que permitiu nos anos 80 e 90 a progresiva galeización institucional e política de Galicia. Nun dos seus aforismos máis populares castelao, sentenza que a tradición nunca traizoa, e foi precisamente na transición cando os jornalistas puderon recuperar o fio argumental que se unía co traballo da Seración Nos e a súa revista nacida nos talleres da región en 19... XX, ou un chisco máis atrás co regionalismo do século XIX e as páxinas do semanario O tío Marcos da Portela, editada tamén en Ourense entre 1876 e, e 1889. Nesta poderosa herdanza e, e clarificador lembrar a importancia dos editoriais del ideal, el ideal gallego respondendo á prensa madrileña que cuestionaba sen disimulo o sentimento autonomista de Galicia, as crónicas políticas de la voz de Galicia, as caricaturas de Quesada, os artigos de Álvaro Conqueiro, no Faro de Vigo, ou como la región foi refuxo para Risco ou Otero Pedrallo antes de impulsar nos anos 60 la región internacional. Un formidable proxecto nas nosas diásporas que avanzaría en case dúas décadas o deseso estatutario de recoñecer a galeguidade das comunidades galegas no exterior. Por iso, reflexionar sobre a evolución dos ornais é reflexionar sobre a historia de Galicia, un país tan plural como o seu actual ecosistema mediático, formado por unha decena de periódicos de información local, cunha transectoria que na maioría dos casos supera o século de vida nunha positiva relación entre país e papel, Xuntos chegan á democracia, moderniz modernizanse, implantan as novas tecnoloxías e mesmo descentralizan, descentralizan o territorio atendendo as demandas dos galegos. Ose, as institucións autonómicas están fondamente asentadas e as quebeceiras históricas amosan un potente liderado territorial construído a través desa confianza, sen comparación en España, que lles permite erixirse como motor de emprego e asentes na loita contra a sangría demográfica como recoñece a Unión Europea. Celebremos os pasos dados hasta ahora, eu creo que que de justiza, porque levamos eh, vividos 40 anos dos mellores da historia de Galicia. A cohesión e movilización que permitiu a conciencia de país, o Día das Letras Galegas, o Día de Galicia, as medallas de Galicia, todo tivo o fiel, fiel reflexo mediático nestas catro décadas a paiso antes. E hoxe, con autocrítica e mesmo rebeldía, Os ornais galegos debemos seguir co compromiso intacto para ser voceiros e defensores de Galicia co seu traballo diario e reivindicar, como, como di o propio estatuto no seu arranque, o dereito dos galegos a traballar e vivir na súa terra. Pois pues moitas gracias, Echu, por traer a Blanco Amor e polo repaso por as distintas cabeceiras e polo estatuto mesmo. Agora é o turno de José Manuel Rey, director del Correo Gallego, que non sabemos se si estás inmunizado ou non, pero que tens moitas cousas que contarnos, seguro. Estou inmunizado, sí. Eh, Dixerome que esperara 15 minutos despois da pinchazo. En lugar de eso, vim un paseo de un kilómetro, vim a la lonxe da, da cidade da cultura un posto de churros, tomei unha dúcia, fixen 4 kilómetros máis, fun a traballar, día di fantástico, dixen, o día seguinte vai estar moi mal, non? Tuve moi ben que fixen 16.000 pasos en, en 8 horas. Quero decir que estou encantado de haber, de haber inmunizado e que todas esas fake news sobre as, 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 os problemas que xenderan as vacunas comigo non va. Querido presidente do Parlamento, moitas grazas pola invitación. Querido presidente de Galicia, gracias por honrarnos coa súa presenza. Queridos conselleiros, en especial o de Sanidade, estamos encantados, sobre todo por ti, o, o de Sanidade, que boa falta nos fai Din que convén ter en conta o pasado para entender o presente e tomar decisións acertadas cara ao futuro. Para analizar hoxe con perspectiva o 40 aniversario do Estatuto de Galicia, é preciso lembrar a orixe do seu antecesor, cando en referendo do 28 de xuño do 36, ano aciago, os galegos votaron en masa un texto aprobado con auténtico ferrobor patriótico e aínda que non poido ser aprobado polas Cortes polo lanzamento militar, foi clave para que Galicia formase parte das tres nacionalidades históricas, con Cataluña e Euskadi, pese ao escaso entusiasmo de aí 40 anos. Nin a machacona, la daín promocional an que chova bota logrou estimular o interese dos galegos entón estatu escépticos. A transición política, caracterízase por unha evidente simbiose entre a sociedade española esperanzada na ansiada liberdade, e os medios de comunicación en idéntica sintonía. O símbolo da época foi o que entón se chamou Parlamento do Papel, coa aparición das primeiras firmas de opinión política. Quizáis, en ningún momento como entón, os diarios impresos tiveron tanta capacidade de influencia e de xerar estados de opinión. Como todo proceso novo, políticos e xornalistas tiveron que ir aprendendo sobre a marcha a configuración de espazos de liberdade e autonomismo mesmo na propia configuración do Estado coa particular forma de descentralización autonómica. A defensa da propia identidade facíase tanto máis difícil en Galicia fronte a Cataluña e Euskadi pola tendencia escasamente reivindicativa na nosa terra tanto das grandes cidades como do rural. A pesar da reclamada exixencia das nacionalidades históricas por recuperar os seus bellos estatutos, as forzas políticas xurdidas das eleccións de xoño do, do, do 77 non se mostraban tan ardorosamente defensoras do Estado a, das autonomías. Lembremos aquel café para todos que Clavero Areva quixo sacar adiante fronte a oposición de só unha pequenísima parte dos seus propios militantes galegos. Mais que razóns de confianza nas posibilidades do autogoverno, a reivindicación que Galicia fixo da necesidade de contar cun estatuto propio hai que buscala no efecto emulación respecto do que se vía en Cataluña con aquela memorable volta de Tardadelas e aquel ya soca aquí como na parálisis sufrida pola decisión en xuño do 77 da Asamblea de Parlamentar Parlamentarios de Galicia de crear unha comisión especifica que elaborase o texto estatutario. Foron esas circunstancias as que levaron aos galegos fartos a sair á rúa na máis nutrida manifestación que se lembra nunca en Galicia. Foi o 4 de decembro do 77, 300.000 en Vigo, 100.000 na Coruña, demandaron o Estatuto de Autonomía. E de igual modo foi novamente a sensación de agravio que respeto do texto estatutario saído da Comisión dos 16 no 79 supuxeron os recortes realizados nos meses seguintes pola Asamblea de Parlamentarios Galegos, e o máis trascendente definitivo daquela Comisión Constitucional do Congreso, tamén no 79, onde se chegou a por en boca de fraga que ese recortes que se daban en Galicia era porque aquí non había metralletas. El desmentiu, non, pero aí quedou, como lo de la calle es mía. Daqueles lodos surdiu o Estatuto de Andrasi. Para cando no 80 as forzas políticas decidiron os pactos do hostal, a reivindicación da autonomía perder a boa parte do seu entusiasmo social inicial e alentouse a máis firma contestación por parte de toda a prensa galega. A exigua participación do electorado na ratificación do estatuto, apenas un 28%, foi unha victoria amarga que retardou moitas decisións. Pero o importante daquela é que se dera o primeiro paso das célebres mil millas que fixo a prensa galega no proceso. Caracterizada daquela por negocios de tipo familiar, ancorada nas máis artesanais fórmulas de impresión e acomodada a atender a realidade máis próxima, provincial, local, comarcal, a prensa galega da época tivo que afrentar a doble responsabilidade de adecuar os seus sistemas de produción, ás novas tecnoloxías de offset e, o propio tempo, afrontar unha reconversión mental para adaptarse informativamente os novos tempos políticos máis cheos de incertezas que de certezas. O camiño percorreuse con evidentes riscos, pero tamén coas súas virtualidades. Foron da man políticos e xornalistas, máis próximos entre sí do que aconsellaría o sentido común, pero desde a mesma idea de camiñar xuntos para favorecer ese clima de construcción entre as dúas partes. Aquela etapa caracterizouse por un alto grau de respeito respecto polo traballo alleo e sen as presións que a prensa tivo que sufrir de parte da clase política a medida que esta disponía de máis contundentes e case sempre monetaristas fórmulas de convencemento. Prensa e política souberon estimular unha inexistente vindicación autonomista máis desde un certo seguidismo que se facía en Galicia respecto de outras comunidades antes que por convicción nas bondades do autogoverno. Foi unha fórmula, a do agravio, a aldraxe, que calou moi fondo e puxo en pé de guerra a centos de milleiros de manifestantes nos catro puntos cardinais da nosa terra. Foi o nunca visto. A propia autonomía, no seu discorrer, creou autonomistas. Por suposto que entre os xornalistas, pero tamén entre os propios políticos, como evidencian algunhas das escépticas actuacións e manifestacións dos propios protagonistas da preautonomía recordo na nosa redacción que un alto responsable do equipo de xornalistas da época chegou a preguntar en plena redacción pero cando se acaba isto da autonomía? Non máis convencidos mostrábanse moitos políticos encargados de levar o carro autonómico adiante sen competencias ni medios materiais. Foi a doble circunstancia de non asentarse nunha capital de provincias e de situarse en Santiago a cidade na que trascorrerían os principales feitos políticos, as que lle deron a El Correo unha perspectiva que terminou por impoñerse o seu tradicional conservadurismo. Tanto dende a proximidade cos protagonistas do cambio como no firme convencemento de que Santiago estaba chamada a ser a capital de todo ese proceso. Por iso, o xornal Compostelán alentou desde o primeiro momento a intelixente decisión da Corporación Municipal de ceder parte das súas instalacións de Raxoi para os inicios dunha preautonomía tan feble de medios que todo tivo que buscar de prestado, desde a súa sede a do propio Parlamento. A el correo correspondeu a difícil tarefa de defender a capitalidade, defendela a morte, fronte a outro máis poderoso medio de comunicación e a xeral apatía da, apatía da cidade. Ainda que correspaldo, sí, do resto dos xernais e eh, da maioría dos parlamentarios de Galicia. Nese clima de colaboración reivindicou para o futuro Parlamento os mellores edificios da cidade, defendendo incluso a reconversión do Instituto Rosalía de Castro, defensa que se atopou coa franca oposición de profesores e pais, querían pouco menos que matarnos. E aplaudimos cando a oposición cando a bella sede do Regimento Infantería Zaragoza XII, e os meus, eu fui un militar aquí, onde nos encontramos hoxe acolleu os representantes da vontade popular. Esa proximidade aos aconteceres políticos, aos que, aos que soubo estar atento ao xornal, propiciaron que a información que se xeraba en Santiago empezase a ter unha concepción máis galega que localista, nun proceso de construcción identitaria que se iría consolidando a medida que os medios económicos, a transferencia de competencias e as decisións políticas emanadas de xunta e parlamento tiñan alcance galego como lógica consecuencia, moi pronto o xornal da capital arbitrou como sección estrela de Galicia no seu conxunto o cambio de relegar o que ata entón era tradición na prensa, a súa dedicación localista e comarcal. Esa foi, acaso, a maior contribución da prensa e, polo tanto, do xornal no que traballo no proceso da transición. Facer posible a xeneración dunha identidade común de Galicia por encima de intereses concretos ou visións localistas, advertir, denunciar o irracional dunha marxinación secular e sinalar as propostas de autogoberno como a mellor fórmula de progreso da de autoafirmación. Desde entón e ata hoxe, un dos nosos lemas é para saber que pasa en Galicia. Nos dicimos así na casa Galicia 1, capital Santiago, pero é cosa, cosa de andar pola casa, nada máis. Eh. Somos un diario de edición única e conversión digital, internautas en 194 países. En Corea do Norte, en Chaf, ningún. Que non cambia ninguna das súas páxinas, universaliza desde Santiago a máis potente información de carácter autonómico. En 40 anos pasamos de caso máis absoluto dos desprezos cara ao sistema descentralizado a ser paladín xo autogoverno. Demos un salto espectacular desde o escepticismo a valoración e a autoestima. En Galicia é impensable vivir hoxe a marxe das institucións que conforman o noso modo de vida. Catro décadas despois, según contaba el correo nas súas páxinas estes días, Ana Pontón aspira que Galicia sexa considerada nación. Gonzalo Caballero reclama máis dunha treintena de transferencias pendentes. Os presidentes Feijoa e Santalices acaban de render homenaxe aos creadores, discípulos e seguidores da xeración nos e creen que o que hai un século soñaron cumpliuse nunha gran parte. E o bo e xeneroso amigo e colaborador do Correo, Carlos Mella, completa cita con aqueles intelectuais, conseguiron que Galicia pasase de ser unha idea abstracta a un traballo por facer. Agora, A nós corresponde nos facer camiño a andar e oxalá que os soños de hoxe se convertan en realidade tangible. Moitas grazas. Pois moitas gracias polo repaso dos logos, lemas e das preguntas que había naquelas redaccións. Agora o colofón corresponde a Manuel Ferreiro, o amigo de todos os fotógrafos e director del Ideal Gallego. Eh, moitas gracias eh, por darme esta oportunidade. Eu vou dicir que estou nese grupo que non sabemos se nos van vacunar ou non, porque empezamos e nos deixaron. E, e todos os días ando a mirar polo SMS a ver se me chega, a ver, a ver se logo me aclaras un pouco como vai a cousa, porque vou pola F e tardo en chegar, eh, porque... Pero, pero, bueno, non? eh, todo isto sirva para, para decir que a miña primeira lembranza do, da, da democracia fui ver as rúas eh, cheas de coches con altavoces, eh, con música, mentras polas fiestras botaban moreas e moreas de papéis, que non sabían moi ben que eran, non? os rapaces corríamos detrás deles e íbamos collendo eh, papeletas, pegatinas, non? e logo as pegábamos, por, por suposto, por todas as paredes, e, e, e así eh, facíamos dun xeito moi inocente eh, colaborábamos coas campañas electorais. Non? Por que digo isto? Porque eso éramos os rapaces, os que éramos rapaces naquela época. Pero eu penso que en Galicia moita da xente eh, que xa tiña edad para votar estaba nunha mesma situación. Non? Estábamos eh, volvendo unha democracia despois de moitos anos de, de dictadura e, e no fondo eh, non sabíamos moi ben o, o incluso case o que nos xogábamos. Non? e, eh, neste panorama no que xurde o Estatuto de, de, de Autonomía. E, eh, e hai que recoñecer que, que comezou con, con bastante mal pé. Non? Estou intentando eh, acortar, porque, claro, o, o, problema de ir de último é que xa lle machacaron os temas todos. Non? Entón, entón hai que, hai que intentar. Bueno, en fin eso, ¿no? Que empezou con moi mal pé, non vamos recordar o que, o que xa está dito, non? Eh, pero si sí, hai un dato que, que é moi chamativo, que é ese 72% de, de, de abstención. Moi importante, non? Eh, para a historia queda aquel en que chova a bota, por suposto, non? Que, que resulta que como eslogan tivo que ser perfecto, porque case que todos os dixemos, eh, todos o lembramos, non? Pero, pero que non serviu para conseguir esa nin para movilizar, nin para ilusionar a un pobo como o galego eh, que parecía que andaba en outras lerias. Non? Tamén é certo que algún día os novos historiadores, eses que ahora mesmo están xa a vivir nas hemerotecas dos, dos, dos xornais, non? Eh, poderán analizar tamén o, o que fixemos malos periódicos. Non? Os políticos xa sabemos o que fixeron mal, non? Ou polo menos eh, hai algunhas versións, non, que que significativamente dependendo da cor de quen os dá, non? Pero hai que reconhecer que os xornais, vímolo nas eh eh nas páxinas que mostrou Vilela e eh, eh, nas explicacións que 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 deron os compañeros, Volcanos desde un primeiro momento co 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 proceso eh de eh da creación da autonomía de Galicia eu repasando a, a hemeroteca do do Ideal, pois vin desde borradores, eh textos definitivos, retextos, artigos de opinión, eh un montón de información. E, sin embargo, pois de novo non fomos capaces, non fomos quen de de volver de volver a de implicar a cidadanía que si sí, naquela época lía os xornais moito máis do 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 que se len agora, non? Teña moita máis audiencia e sin embargo non, non fomos capaces de, de, de facelo non? E, os tempos eran duros non? terrorismo, golpe de estado eh, que ao final intentouse eh, crise política profunda non? E, e unha Galicia e, eh, cunha dependencia brutal do, do, do sector primario non? E, tal vez os, os periódicos cometimos o erro de dar demasiada voz ou, ou non sei se demasiada ou, ou a, a esas élites culturais, galeguistas e políticas, non? que ao final parece ser que tampouco tiñan tanto contacto co que era, co que era o povo galego, non? E, e, e por eso non, non fomos capaces de, de, de convencelos. Non? Oxe, a situación, afortunadamente, mudou, os, os galegos xa nos acostumamos a ter un presidente, a ter unha xunta, a, a que haxe un parlamento que promulgue leis que nos afectan directamente, eh, o que se xo sergas, o que te chama, que te teñen que, que vacunar. Non? Os nenos estudian en galego, eh, ata os pescadores ven como unha conselleira pode levar a súa voz a Bruselas, enda que non se xa todas as veces que ela quixera, pero, pero bueno, de vez en cando pode facelo, non? Eh, que pasou desde aquel desapego á aceptación plena desta de, de, de normalización, desde o meu punto de vista? Pois pasou que o que era novo de 40 anos mudou en, en nestas catro décadas, non? Eh, o papel dos medios de comunicación bueno, foi fundamental, porque foi fundamental porque ajudamos a dar ese barniz normalizador a esta situación ¿no? cando falamos de xunta, cando informamos dun pleno do parlamento, cando recollemos unha, unha eh, roda de prensa dun conselleiro é eh, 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 a normalización ¿no? eh, a xente, pois pues, xa, xa non, non, non se plantea se si existe se si é bo ou malo, existe punto ¿no? que é o que eu creo que é o mellor que pode pasar ¿no? eh, de calquer modo, é dicir de que a batalla ainda non está ganeada de todo, non? porque non podemos estar tranquilos ante este novo desapego que parece que, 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 que existe na sociedade, non? Eh, tanto na política como fronte aos medios de comunicación. Non? Vivimos nun, nun tempo inmediato en que todo aquilo que requiere análisis parece que non interesa. Non? Estamos nun mundo de mensaxes de 280 caracteres, de vídeo de 20 segundos, e de series que se reproducen, eu cando me enterei que dei pasmado, a 1,5 da velocidade normal para acabar de velas antes. Parece que, que, que non xe chega. Non? non hai tempo para refre, reflexión. Non? E do lado positivo, é dicir de que estas alturas non é xa que explicarse a ninguén que é unha autonomía. Non? E... foi por decirlo de algún xeito, é, eh... unha, unha época eh, que eu coñecía unha persoa que lle costaba moitísimo ver os indios falando en galego na TVG. Poñía unha película de vaqueros e lle... Non lle costaba que John Wayne falara como se fallera fora de Corestanco, pero, pero, pero os indios decían, os indios como van falar en, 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 en galego, tiñan que falar en castelán, que era ¿no? o que, o que le estaba acostumbrado. ¿no? Con tempo acostumbrou-se que os indios, eh, o si os falaran perfecto galego, non? o igual que John Wayne. Non? E, e, dese mesmo xeito pois, pois nos acostumamos todos a escoitar falar de autogoverno, de transferencias de reclamacións ao Estado de recursos ao Constitucional vamos, e, e no fondo a mes desa normalización hai que ten en conta que son moitos os que pensan que a administración máis cercana é a que é mellor a que mellor coñece os problemas reais da xente, polo tanto, a que pode poner mellores medios para solventálos. Non? O motivo de esta mesa redonda é ver como a prensa galega contribuiu a esa consolidación, pero tamén ver as perspectivas de futuro. Actualmente é evidente que a implicación dos medios de comunicación coa autonomía é absoluto. Non? É, non hai voces críticas. Galicia é unha autonomía plena, é posible que xa quen crea que non de todo, porque ainda nos faltan competencias. É probable que teña razón, pero tamén en verdade que non o temos fácil, non? xa que parece que en Madrid eh, dan as outros as cousas máis facilmente que a nos. Non? Eh, é da igual que en este mandando en Madrid, non, non hai problema. Non? Pero se si tivéramos unha un, máquina do tempo, seguro que sabendo o que sabemos agora, a ascensión non sería nova máis, máis salientable, salientable De, de do día do que se votou eh, este estatuto. Durante a crise eh, económica que precedeu esta crise de pandemia na que estamos nos contaron mil veces que a crise en chino escríbese como oportunidade. Nunca tiven claro que está fora acerto eh, eh e non sei se estamos ante unha nova oportunidade. O que si sí é verdade é que estamos a asistir a un novo incremento da necesidade de información de noticias e tamén é verdade que aí estamos outra vez os xornais todos, ofrecendo a garantía dun traballo serio e riguroso non? fronte ás fake news e os burlos dos, dos, dos que falábamos a, a garantía que ofrecen as novas eh, que aparecen nas cabeceiras centenarias que todos nós, os que estamos aquí representamos porque é moi curioso, pero todos os periódicos que estamos aquí representando temos todos máis de 100 anos non? Que, que se di pronto non? eh en moitos casos na única certeza que os cidadáns poden ter frente aos rumores de desinformación. Eh iso, non? Eh somos unha terra particular, non? E volvendo ás lembranzas de cando era rapaz e xa soñaba con xo... con isto de gañar má vida xuntando palabras e dicir que tan Men lembro aquelas fotografías en blanco e negro na que se vía os políticos conversando con xornalistas mentre se devolvía un pleno eh, no pazo de Fonseca. Non había barreiras físicas, máis salou dunha pequena barandilla que, no lugar de separar, eh, servía de apoio. Naquela época, é posible que fora porque uns e outros eran conscientes de que o que tiñan entre as mans a propia democracia era unha crianza débile que necesitaba apoio. Pero penso que cometeríamos un grave erro se pensáramos que o camiño xa está todo andado. Asistimos un enconamento ideolóxico sen precedentes. Os intentos de tirar por terra anos de traballo e esforzo, negando o que en aquel momento, co, co esforzo duns e doutros, nos demos, que é a propia democracia. E contra este xerme de intransiciencia e radicalismo só se pode luitar dun xeito, con información veraz e compromiso. Estou convencido que é iso que van a topar en calqueira dos diarios que, que temos honor de representar os, os, os que estamos aquí. Moitas grazas. Pois pues moitas gracias, Manuel, por falar das transferencias pendentes, de ser relato, dos teus soños de neno tamén. Porque, aparte de, do ideal que é da Coruña... Claro, que son de Coruña e fillo de cigarreira. Vamos, estaba de Galí en primeira fila, pero bueno, levaronme así, vamos, pero, pero bueno. Pois pues non dá tempo, bueno, porque vale teño por que rematar con un momento Penélope, que me chivou Pedro, que para preguntas non temos bueno, tempo bueno. xa. Entón, moitas gracias a todos por convidarnos, a vos polas vosas enriquecedoras intervencións, e agora hain, cerrará o presidente da xunta que, aunque este vacunado contra xornalistas, isto hai que adaptarlo a normativa COVID. Gracias. do señor presidente, señoras e señores deputados, membros da mesa, señor portavoz do Grupo Parlamentario Popular, señora portavoz do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista de Galicia, señoras e señores, membros do Goberno da Xunta, moitísimas gracias aos directores dos xornais por as súas disertacións e tamén aos catedráticos e profesores universitarios pola súa presenza na primeira mesa despois da inauguración. Como estamos vendo, ao longo desta mañá, o noso Estatuto celebra este 40 aniversario acompañado pola doutrina académica e polo periodismo, dúas compañías que sempre estiveron o carón do proceso autonómico galego, garantindo en primer lugar o rigor xurídico, que é imprescindible nun Estado de Dereito, e, en segundo lugar, tamén a proximidade de cidadá e a liberdade de prensa que é consustancial co propio Estado de Dereito. Certamente, o camiño que desemboca no texto que hoxe enrexe o autogoverno non estivo exento de circunstancias anómalas que agora, co paso do tempo, resultan máis comprensibles e desculpables. Sería inxusto non valorar como é debido a proeza que supuxo crear ex novo un sistema autonómico en Galicia e o tempo que se asentaba a democracia que estructuraba todo o Estado español. Hai poucos precedentes de tantas transformacións simultáneas que, ademais, non tiveran un colorario de convulsións sociais irresolubles. Nesta siesta que merece unha permanente admiración, o papel dos que aportaron e aportan a súa visión académica foi e sigue sendo esencial. Por iso, considero moi acertado contar cunha excelente embaixada de profesores e profesoras galegas universitarios que nos acompañaron neste acto conmemorativo. E en canto ao periodismo representado aquí por os primeiros xornalistas de Galicia, o director da La Voz de Galicia, del Faro de Vigo, el Progreso de Lugo, da región de Ourense, do Correo Galego de Santiago e do ideal galego é, sin dúbida, unha aposta na que cabe lembrar, probablemente, que antes de que existira este Parlamento houbo outro Parlamento de papel no que fermentaron ideas e inquedanzas que, posteriormente, nos trouxeron ata a autonomía da que disfrutamos. A prensa é unha presenza constante na historia do autonomismo, sempre como testemunha, e moitas veces sustituindo non só a testemunha, senón o protagonismo. Supliu constantemente a ausencia de foros institucionais axeitados. Foi o espello no que os galegos nos mirábamos de forma continuada e tamén foi a fiestra a través da cual os galegos puderon ver o mundo e tamén pudemos vernos a nos mesmos. A prensa galega da fe da historia cotián dos momentos decisivos do autogoverno, dándolle protagonismo a esa ciudadanía común que en ocasións é preterida nos libros de historia, como creo recordar, decía o director del Ideal Gallego. Nas hemenotecas queda constancia do latexo humano que houve no proceso autonómico galego, do caudal de esperanzas depositadas no autogoverno. De aí que foran tan necesario recoñecer nesta xornada a contribución dos medios galegos e a gran obra colectiva do autogoverno. Se si me permitan un inciso, nadie discute a baixa participación no eh, referéndum do Estatuto de Autonomía, sin dúbida. Pero tampouco nadie discute que, dende aquel atado agora, todas as eleccións autonómicas, a participación de Galicia é moi similar a participación en Euskadi e en Cataluña. Cataluña, ato ano 2015, a participación nas eleccións autonómicas é similar á participación galega. E, por exemplo, nas últimas eleccións autonómicas celebradas en pleno dunha pandemia, no mes de xullo do ano 2020, a participación en Galicia foi do 58,9% e a participación en Euskadi foi do 52,5%. Por tanto, a participación e, por conseguinte, o autogoberno galego está absolutamente refrendado cada catro anos e nos podemos comparar con ventaxa con aquelas comunidades autónomas que ninguén discute a súa vocación autonomista. Pois ben, unha xornada que contou tamén coa presencia significativa do presidente do Tribunal Constitucional, Juan José González Rivas. É unha maneira excelente de subliñar que a Constitución e o Estatuto de Autonomía son expresións diferentes dunha mesma soberanía democrática. A Xurisdición Constitucional é a única que garante a vixencia do Estatuto de Autonomía. Se non houbera Tribunal Constitucional, sería o goberno central e sobre todo as Cortes Xerais as que podería invadir as competencias autonómicas sin posibilidade de, de recurrir e reivindicar o que o propio Estatuto de Autonomía garantiza. O Estatuto nace da Constitución. En a partida do nacemento do texto constitucional está unha España organizada en comunidades autónomas. Coa Constitución do 78, España e Galicia fundanse e fundense como democracias para converterse en realidades complementarias tanto o relato que describía as autonomías como unha ameaza para a nación, como a narrativa que só vía na ruptura co español o único camiño para o resurgimento galego, na miña opinión, caducan. Sobreviven como ficcións políticas que sen apoio, pero sen apoio algún a realidade. Non existen, portanto, un estado e unhas comunidades autónomas que operan nunha órbita diferente á estatal, senón un estado integrado por comunidades autónomas. Por decisión significativa dos constituintes, son os presidentes autonómicos os representantes ordinarios do estado en cada comunidade autónoma. Esa é a responsabilidade de que asumen os presidentes autonómicos, xunto, por suposto, a de gobernar a comunidade correspondente. Vexo na participación do presidente do Tribunal Constitucional nesta xornada conmemorativa un referendo elocuente a esta concepción autonomista do Estado e tamén a concepción constitucionalista da autonomía. Nestes 40 anos de vixencia do Estatuto de Autonomía deuse un cúmulo de lexitimidades que se inician no seu propio nacemento, pero que non se esgota aí. O texto constitucional da Galicia Autonómica nace arroupado, en primer lugar, pola lexitimidade constitucional a que antes nos referíamos. E impulsado igualmente, en segundo lugar, por unha lexitimidade histórica, tamén referida, derivada do Estatuto de Autonomía do 36. O noso país chega ás portas da democracia cunha consideración de nacionalidade histórica, derivada da existencia do sentimento diferencial que tibera diversas expresións tanto culturais como políticas e sociais. Engádase despois unha terceira legitimidade, a legitimidade democrática. O povo galego demostra que sabe usar democráticamente a ferramenta estatutaria, cun notable acerto soamente alterado polas convulsións propias de calquera sistema pluralista. Galicia convértese, mediante continuidades e alternancias políticas nunha democracia madura, homologable a calquera democracia occidental. Existe unha cuarta legitimación que ben da man da xestión. O autogoverno tiña que superar a prova da administración dos asuntos prácticos e tamén o consegue. Ademais de consolidarse como a autonomía do benestar con servicios públicos de calidade, a Galicia autogobernada asume o reto de darlle unha resposta propia á crise do 2008 mediante medidas maduras e non sempre fáciles de adoptar, nin tampouco de entender. De xeito ou de xuxeito pasivo, Galicia pasa a ser xuxeito activo. A autonomía se responsabiliza e se corresponsabiliza de decisións trascendentes, dando unha prova máis que notable da súa solidez e madurez. O autogoberno volve a legitimarse en momentos nos que O acerto nas decisións políticas debe sumarse á responsabilidade social para que o desenlace sexa esperanzador. Esa responsabilidade evidenciase na crise económica e se reedita agora, actualmente, nestos instantes, se reedita a responsabilidade do autogoverno na xestión da crise da COVID-19, na que, como saben, as comunidades autónomas estamos xestionando a situación máis crítica desde o punto de vista sanitario dos últimos 100 anos en España. E, por último, xurde a quinta lexitimidade, que poderíamos denominar lexitimidade comparativa. Galicia non deserta do autonomismo constitucional para buscar vías ilusorias que teñen como combustible o antagonismo de todos ou contra todos opta por ser fiel a un modelo no que a unidade dos galegos é un principio sagrado. É a ruptura social, o peor dos pecados que pode cometer un gobernante. Fronte a ese modelo estable, cuxo protagonismo corresponde ao conxunto da sociedade galega, existe outro que leva a unha crise crónica na que resulta difícil recompoñer os máis mínimos consensos. Non deberemos esquecer que ese proceso que sumen a incerteza a unha das comunidades que antano era vanguarda de España, iníciase cunha reforma estatutaria precipitada e frustrante. Señoras e señores, busquemos na longa historia de Galicia 40 anos como estes. Pensemos en que outras catro décadas do pasado poderíamos vivir mellor, con máis convivencia e con máis desenvolvemento. O común denominador deste período incomparable é, eh, señor presidente, o Estatuto de Autonomía. O autogoverno galego é a historia dun éxito. E tamén o é a España das Autonomías, ese fantástico invento híbrido que obrigou a especialistas a realizar notables esforzos teóricos. Debemos ser extremadamente cuidadosos. A hora de derrogar ainda que sexa parcialmente, o que funciona e o que suscita un acordo xeneralizado da imensa maioría da poboación. Ningún estatuto ou constitución son de por sí unha solución máxica e perenne. Son camiños, camiños polos que transitar de maneira segura. Galicia camiña segura por eles, convencida de que estes 40 anos xa non serán unha excepción. Estou absolutamente convencido. Por iso agradezo esta segunda xornada que a Mesa e o Presidente do Parlamento consideran oportuna porque nos dá a posibilidade de, de escoitarnos e de poñer en valor aquelo que, como xa estamos acostumados, parece que non o ten. Pero sin esta ferramenta, hoxe, Galicia non sería quen Eh, sin esta presenza dos medios de comunicación, eh, desas portadas que de forma continuada e constante, diariamente, todos os días de todos os meses e eh, todos os anos, veo a concretar exactamente un pobo pequeno en dimensión, pero un pobo que sigue sendo consciente do que é, que sigue mantendo as riendas das súas decisións e que sigue pensando que o objetivo fundamental é a unión deste povo para seguir avanzando xuntos por un vieiro que é a España democrática e por un contexto que é a Unión Europea o continente con máis liberdades e máis benestar do mundo e o país tamén máis descentralizado do mundo occidental que é España señores e señores señor fiscal superior, moitísimas gracias pola súa presenza e señor presidente Noraboa por estos actos e moitísimas gracias a todos os grupos da Cámara pola súa presenza e apoio. Vais nada, moitas gracias.